Ben, bo día a todas e a todos. Imos a comezar o pleno ordinario de abril de 2025 e, en primeiro lugar, quero que conste en ata os parabéns da Corporación de Pontevedra ao Pontevedra Club de Fútbol, que, como sabedes todos, ou sabemos todos e todas, ascendeu á primeira federación despois dunha temporada excelente. Parabéns que facemos extensibles a todos os xogadores, corpo técnico, presidenta, directiva, xiareiros, socios que acompañaron ao equipo durante toda a temporada. Hoxe pola tarde teremos unha recepción neste salón de plenos ás 8:15 da tarde para recibilos e darlle os parabéns personalmente a todos os xogadores. Ben, pois dito isto, empezamos co orde do día do pleno. Primeiro punto, aprobación do borrador da ata da sesión ordinaria 24/3. Algúnha intervención? Se non hai intervencións, damos por aprobado a ata e pasamos á parte resolutiva. Punto número 2, proposta de aprobación de facturas sin previa tramitación. Señor secretario, ten a palabra. Señor secretario. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda dictaminou favorablemente, cos votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular, a proposta de aprobación das facturas en previa tramitación correspondentes aos expedientes 2025 FATTRAC 126, o 149, o 150, 151, 152, 164 e 163. Moitas gracias. Grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí, solo para clarificar de que van, porque así cos números quedase un pouco inintelixible, non? En concreto son 7 facturas e son 2 de material eléctrico para colexios, dúas para colexios, unha de material eléctrico e outra de luminarias, 2 de arranxos de vehículos do parque móvil e de bombeiros, outras 2 de suministro de gas para o Centro Cultural de Lérez e unha última de suministro de combustible para os vehículos municipais. Esas son, en concreto, ao que se refiren as 7 facturas que van a recoñecemento. Moitas gracias. Faltan 2. 9. Abstencións ningunha, votos a favor, 14, apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 3, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á elaboración dun plan de apoio ás familias para a mellora da conciliación. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. En relación á proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á elaboración dun plan de apoio ás familias para a mellora da conciliación, dictaminouse favorablemente na Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dimensión Sociocultural, celebrada o 10 de abril de 2025, cos votos a favor dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Señora Silvia Junco, ten a palabra. Gracias, alcalde. Y buenos días a todos. La finalidad de esta moción no es otra que la de mejorar la vida de los pontevedreses, con el objetivo de revertir el envejecimiento de la población y que Pontevedra sea la mejor ciudad en la que crecer. Planteamos la elaboración de un plan de apoyo a las familias para la mejora de la conciliación, como ya han hecho otras muchas ciudades como Madrid, Sevilla, Oviedo o A Coruña. Un plan que deberá ser la guía del Ayuntamiento en esta materia. Todas las encuestas refieren que las familias no tienen todos los hijos que querrían, son datos del INE, y que la natalidad se encuentra bajo mínimos.
Los que tienen un hijo se plantean no tener más por motivos económicos, pero también por problemas a la hora de compatibilizar el cuidado de los niños con el trabajo. Desde las administraciones públicas podemos poner en marcha medidas para ayudar a las familias. Debemos apoyar con recursos a quienes desean tener descendencia. Tenemos que estar al lado de nuestros vecinos y vecinas que quieren ser padres y madres, ayudarles a ellos y a encontrar el punto de equilibrio que les permita crecer en lo profesional y en lo familiar, pero también en quienes ya son padres, porque queremos que Pontevedra sea una ciudad de futuro. Tanto las circunstancias como las preferencias personales han cambiado y, por lo tanto, lo que tenemos que hacer es apoyar a todas las familias pontevedresas que decidan tener hijos. Por ello, este plan determinará las medidas a adoptar o a implementar con el objetivo de fomentar la natalidad, proteger la paternidad y maternidad, así como favorecer la conciliación de la vida personal, laboral y familiar de los pontevedreses. Se trata de mejorar la calidad de vida de nuestros conciudadanos y de que Pontevedra sea una ciudad más atractiva para construir una familia y crecer con perspectivas de futuro. Para ello, consideramos que debemos centrarnos en los siguientes ejes: conciliación y corresponsabilidad, apoyo a la crianza y políticas familiares. Por ello, presentamos esta iniciativa, el primer plan de apoyo a las familias para la mejora de la conciliación del Ayuntamiento de Pontevedra, entre cuyas medidas, desde el Partido Popular, proponemos una línea de ayudas directas a la natalidad, que serán de 250 euros por el primer hijo, 500 por el segundo y 750 por el tercero. Ayuda que se acordará no solo por el nacimiento, sino también por adopción. Será requisito que los progenitores estén empadronados en la ciudad de Pontevedra desde al menos 5 años antes del hecho causante de la ayuda. Pedimos la reforma de la Ordenanza Fiscal 22 para introducir bonificaciones en el IBI de entre el 20 y el 90% a las familias numerosas, en función del valor catastral de la vivienda que constituya su residencia habitual, aquella en la que figure empadronado. Sería una bonificación del 90% cuando el valor catastral sea inferior a 60.000 euros, bonificación del 40% cuando el valor catastral esté entre 60.000 y 100.000 euros y una bonificación del 20% cuando el valor catastral esté entre 100.000 y 150.000 euros. También pedimos la puesta en marcha de un servicio municipal de conciliación y apoyo a las familias con menores para dar respuesta a las necesidades de conciliación de las familias con escasos recursos económicos y sin red de apoyo familiar. La reactivación del proyecto Camino Escolar para favorecer la conciliación y contribuir a la autonomía infantil y fomentar hábitos de movilidad sostenible. Y, por último, todas aquellas otras tendentes a lograr el objetivo del Plan de apoyo a las familias para la mejora de la conciliación. Ya ven que se trata de una moción constructiva. Nuestro objetivo no es otro que mejorar la vida de nuestros vecinos y confío que voten favorablemente. Esta propuesta que proponemos son medidas abiertas, están sujetas al diálogo y en su mano está ayudar de verdad. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Junco. Señor Rei Pazos, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todos. Súmome a esa felicitación ao Pontevedra e aos seus iadeiros por ese título de Liga conseguido este fin de semana. Señora Junco, teño que confesarlle, xa que acabamos de vir de Semana Santa, que facía tempo que non lle daba tanta volta a unha moción, porque, sinceramente, non sei o que pretende con ela. Nos consideramos que, tal como se expón, está incompleta, é xenérica e pouco realista. Primeiro, fala de elaborar un plan municipal de apoio ás familias sen un diagnóstico claro das necesidades reais do noso municipio. Onde están os datos que justifiquen este plan? Consultaron as familias, profesionais, aos servicios sociais? En segundo lugar, a moción comprométese con medidas moi amplas como a ampliación de servicios de atención á conciliación, beneficios fiscais, sen acompañalas dun estudio económico que determina a súa viabilidade. Como se financiarán estas actuacións? Que servicios se verán afectados se se implanta este plan?
A parte, moitas das competencias que se poñen aquí non son do ámbito municipal, senón que corresponden a outras administracións como autonómica ou estatal. Preocúpanos que unha vez máis se pretenda carregar aos concellos con competencias que non son súas. Por último, esta moción parece máis unha declaración de intencións para a galería que unha proposta sólida con impacto real. É necesario un traballo serio, señora Junco, con diálogo, con consenso, con datos, non unha moción improvisada que só busca titulares. Nós non estamos en contra das familias ni da súa conciliación, pero creemos que esta non é a forma de abordar este problema. Vamos a analizar un pouquiño a moción para darlle os datos. Pontevedra é a cidade coa poboación máis nova de toda Galicia. A media de idade de Pontevedra está nos 45 anos. É a cidade onde máis xente nova hai en toda Galicia. É onde os menores de idade teñen un peso máis grande no conxunto da poboación. Concretamente, o Instituto Galego de Estadística contabiliza na urbe pontevedresa 12.632 mozos e mozas menores de 18 anos, o que equivalen a máis do 15% da poboación. Pontevedra tamén é a cidade galega que máis crece. Tamén o Instituto Galego de Estadística mantén a tisma o incremento da masa de residentes no máis do 3% dende xaneiro do 19 ata xullo do 24, que é a última cifra publicada. Segundo estas mesmas estadísticas, a cidade de Lérez pulverizou o seu récord de habitantes ao alcanzar os 83.461 residentes, cifra máis alta de todas desde xaneiro de 2002, onde se teñen estes datos, e ainda así é moi probable que sexa inferior, xa que o balance do patrón municipal nesa mesma época daba 84.330 habitantes. Pero, bueno, seguimos analizando. A taxa de fecundidade española é certo que está baixando desde o ano 1981 e hoxe en día estamos en 1,15 fillos por muller. A explicación máis ocorrida é atribuir a falta de nacemento, o prezo de venda, os baixos soldos ou a precariedade laboral. Se analizamos isto, o que teñen que facer é copiar o que está facendo o PSOE tanto a nivel nacional como a nivel local. Solicitar zona tensionada para baixar os prezos da vivenda, poñer máis vivenda pública no mercado, subir o salario mínimo interprofesional, poñer máis chan industrial para ter máis empresas, e incentivar os contratos indefinidos. E non, por exemplo, o que fixeron vostedes, que cando chegaron ao goberno eliminaron o cheque bebé de Zapatero, cando chegaron á Xunta de Galicia eliminaron a gratuidade de libros de texto que na época do bipartido de Touriño, recortaron as becas aos estudiantes, votaron en contra da subida do salario mínimo, votaron en contra da reforma laboral, votaron en contra da subida das pensións, votaron en contra de todo. Entón, sinceramente, señora Junco, non sei que é o que agarda con esta moción, ni cales se o ten plantexado ben ou como o fixo, pero me parece que é unha moción un pouco improvisada. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Gulías Torreira. Ahora, bo día a todas, grazas, señor alcalde. Mire, señora Junco, señores e señoras do Partido Popular, imos a votar que non. E eu creo, humildemente, que hai diversos motivos de fondo como de forma para facer ou para votar neste sentido. Voulles por dous, a ver se son quen de explicarme ben e podenme entender. Fíxese, a primeira delas é que eu creo que esta é a típica moción do Partido Popular de imos tratar de meterlle o dedo no ollo ao goberno local. E o único obxectivo, eu creo que en realidade que teñen é, como sempre, ainda que a vin bastante comedida, non me defraude na réplica, é botarlle a culpa ao señor Lores de todo o que acontece. Esta vez a cuestión demográfica. Eso sí, circunscríbense solo a Pontevedra, eu anímoslles, non teñan límites, votenlle tamén do caso galego, do Estado español e, por que non, de Europa. Vamos alá. Mire, a intencionalidade do Partido Popular para min é clara e é obvia, é bastante obvia. Primeiro, se realmente este tema lle estivera preocupado un chisco, un pouquiño, vostedes terían sacado esta cuestión nas negociacións de algunha modificación de crédito. Sabe vostedes cantas veces sacaron esta cuestión? Ninguna. Se vostedes lle preocupara esta cuestión, fai unhas semanas, apenas unhas semanas, neste mesmo pleno nos discutimos os orzamentos municipais. Discutímolos aquí. Vostedes puxeron isto como condición, como liña vermella para a negociación dos orzamentos? A resposta é
Non. Sí que fan con outros temas, pero con este non. Vostedes fixeron algunha emenda parcial sobre esta cuestión? Bueno, vostedes non fan emendas parciais, porque iso exixe un pouquiño de traballo, de rigor, de quitar dunhas partidas, de poñer en outras, volalle máis a literatura ficción. Pero é que máis, eu me lín a súa emenda a totalidade. Dixen, non vai a ser que se me escape. Sabe vostedes cantas veces na súa propia emenda, que insisto, discutimos fai uns días neste pleno municipal, mencionan a palabra familia? Cero. Saben cantas veces mencionan na súa emenda a palabra corresponsabilidade? Cero. Saben cantas veces mencionan vostedes a palabra conciliación na súa emenda que discutimos aquí fai apenas uns meses? Cero patatero. Días, perdón. Fíxense, para o PP hai temas de primeira que traen en varias mocións, que discuten nas enmendas e que incluso imos a volver a discutir neste pleno por quinta ou por sexta vez. Eses son os temas de primeira e logo hai cuestións sociais que a veces traen a este pleno. Pero o segundo motivo, como lle dicía, é isto do fondo, non? Vostedes traen aquí a cuestión demográfica como se iso non fose un tema estructural e incluso se animan co tema da conciliación e eu sinceramente pensei, carai, que afortunadas somos neste pleno municipal que a señora Junco e o Partido Popular teñen aquí a solución aos problemas de demografía e de natalidade de Galiza e bueno, por que non, de todos os tempos. E son tan generosas, tan generosas, tan generosas que en vez de dicirlle o señor Rueda, tráeno aquí para poder iluminarnos a todas con esta cuestión. Pero mire, señora Junco, a realidade é bastante teimosa. Vostede cree que as nais pontevedresas e as mulleres de Pontevedra imos a ter fillos por 250 euros que nos dá o Concello de Pontevedra? Non será que as mulleres de Pontevedra precisamos para tomar a decisión de termos fillos algunhas cuestións un pouquiño máis, digamos, apropiadas como unha rede de escolas infantís públicas? Porque digo yo en serio, ese é o mellor servicio de conciliación que existe. Digo yo por experiencia, e xa temos. E se me preguntan que se necesitamos máis, a resposta é que sí. E se me preguntan que se o Concello vai a colaborar coa Xunta de Galiza en termos esas escolas infantís tan necesarias, a resposta é sí. Pero se eu lle pregunto que votaron vostedes no Parlamento de Galiza, que votou o Goberno galego cando lle pedimos que houbera máis prazas, a resposta é que vostedes dixeron que non facía falta e que votaron non. Fai apenas semanas no Parlamento Galicia. E os datos, señora Junco, son demoledores. E coa tarxeta benvida do Partido Popular, na que dá unha axuda, eso sí, segundo renda, de 1.200 euros ás familias galegas, os datos volven a ser teimosos e os titulares é que, según el Correo Gallego, el abismo demográfico en la natalidad se hunde en Galicia, porque esas medidas non funcionan, señora Junco. E se teñen curiosidade polos datos de Pontevedra, xa lle lo comentou o señor Rei, os datos son, non podemos ser triunfalistas porque efectivamente é unha cuestión complexa, pero son malos. A ver si, cando dende un concello nos poñemos a facer políticas transformadoras e aumentar a calidade de vida, a ver si van a ter algún impacto nos datos demográficos tamén. E por último, dixen e manteño sempre que nos temas como os de benestar social, os discursos triunfalistas non benefician a ninguén. Creo que todas as administracións temos marxe de mellora, non? Dende Pontevedra temos un convenio coa FAMPA para Plan Madruga, para comedores escolares e para o Plan Concilia Verán, que é unha ferramenta, como lle digo, moi necesaria e positiva, como lle digo. Pero, fíxese, estamos encantadas e estaríamos encantadas de ampliar, de traballar xuntas nun plan realista, con un pouquiño rigor. Pero, sinto dicirlle, señora Junco, esta proposta nin é realista, nin ten rigor. E como me apuntaba o meu compañeiro César Mosquera, como vou mal de tempo, non lle vou tocar o dos camiños escolares, porque cando lín, ata me sonroxei eu.
ata me sonroxei eu. Moitas grazas e máis nada. Moitas grazas, señora Gulías. Señora Junco, ten a palabra. Bueno, señora Gulías, yo creo que es bueno que lean o relean la moción que presentamos sobre el compromiso social. Se habló de conciliación, se habló de corresponsabilidad. Y me hace gracia lo de las escuelas infantiles. Lo dicen ustedes que no tienen una guardería municipal. Señor Rey, los datos son estadísticos, vienen del INE. Y me hace gracia porque también no han presentado ninguna enmienda a esta moción. Vamos a ver, estamos hablando que no son competencias impropias, se trataría de una ayuda complementaria. Al igual que han hecho los ayuntamientos más cercanos de Marín, de Pollo y de Vigo, han introducido bonificaciones en el IBI a las familias numerosas entre el 40 y el 90%. Esto beneficiaría a un grupo que se ve obligado a grandes desembolsos económicos. 1 de cada 3 familias numerosas no llega a fin de mes. ¿Saben qué les falta a ustedes? Voluntad política. Ya que hablan, como no, de la Xunta, no me extraña, les voy a recordar que fue el Gobierno autonómico en 2021 quien puso en marcha, por primera vez en España, una ley de impulso demográfico, una ley que blinda todas las medidas en materia de conciliación, o como la tarjeta Bienvenida, que da de 1.200 a 3.000 euros al año para todos los niños que nacen en la comunidad. Al igual que la gratuidad de las escuelas infantiles, una medida que es referencia a nivel nacional. Somos pioneros, en donde Galicia no es solo la región con la tasa de escolarización de las más altas para edades de 0 a 3 años en España, es una tasa superior al 60%, sino que adelantamos a los países que siempre tuvieron el mejor comportamiento en esta área, como Suecia o Dinamarca. La Xunta invierte este año 65 millones de euros en la gratuidad, todo de fondos propios, ya que el Gobierno central cacarea mucho, pero no aporta ni un euro. Más de 32.000 familias gallegas beneficiadas que se ahorran una media de 3.000 euros al año. Nos están intentando imitar comunidades autónomas de todos los signos políticos. Y el presidente Pedro Sánchez, ya que habla, se comprometió hace 6 años a universalizar la educación infantil. Y en estos momentos Galicia es la única comunidad que tiene una educación totalmente gratuita desde infantil hasta la primera matrícula universitaria y que yo sepa reciben 0 euros del Gobierno central. Si nos ponemos con las competencias, la Xunta nunca hubiera sido ejemplo con la educación gratuita, por ejemplo. Además, la Xunta de Galicia amplió el crédito bono Concilia Familia a 14.800 familias, un 37% más respecto de las beneficiadas en la convocatoria anterior. Cerca de 2,8 millones de euros, lo que es la mayor dotación económica asignada al bono Concilia Familia desde su puesta en marcha. Si la Xunta ha puesto medidas en marcha que dan resultados, no estaría nada mal que tomen buena nota. Miren, señor Rey, en Pontevedra ha descendido la natalidad y de mantenerse ese dato en el tiempo, la pirámide actual se revertirá. Son datos recogidos en el último informe del Observatorio Económico Social, por cierto, encargado por ustedes. La edad media de los pontevedreses, que ahora es de 46 años, pasará a los 50 en solo 10 años. El descenso de la natalidad y las dificultades para conciliar la vida laboral con el cuidado de los hijos son preocupaciones que debemos abordar entre todos. Miren, la elaboración de este plan de apoyo a las familias serviría para mejorar las políticas municipales de conciliación y contribuiría a frenar el envejecimiento de la población desde el apoyo a la natalidad. Y tras oírles a todos, la verdad es que me da la sensación en que vivimos en realidades completamente distintas. La vivienda, el agua, la luz, la cesta de la compra suponen una verdadera carga para las familias. Es necesario que desde el Concello se ofrezcan ayudas. Y seguimos con la tormenta perfecta, con toda la problemática anterior y teniendo que salir todos los días a trabajar, es absolutamente imprescindible la creación de un servicio de apoyo familiar que ayude a la conciliación. Este servicio serviría de refuerzo en el ámbito académico desde una perspectiva educativa y lúdica para los menores.
y contribuiría asimismo a la conciliación familiar. El Concello debe apoyar esta conciliación familiar y laboral de las familias, fuera del horario escolar, durante la semana, fines de semana y periodos de vacaciones escolares, en la zona urbana y rural. Y como bien hablaban del proyecto Camino Escolar, pasaron de ser pioneros en 2012, participando en todos los colegios de la ciudad, sin duda uno de los puntales del modelo urbano en la ciudad. Eso es lo que vendían ustedes. Y 4 años más tarde, según palabras de su exconcejala y actual senadora Carme da Silva, responsable del área en ese momento, pasaron a redefinirlos para que esta iniciativa colla máis potencia. Vamos, que desapareció o programa. Para algo que funciona, ¿qué hacen ustedes? Se lo han cargado. El Concello de Pontevedra necesita más políticas dirigidas al fomento de la conciliación, la coeducación, ayudas directas para la vivienda, impulsar el 5º Plan de Igualdad y hay que proponer nuevas fórmulas para prestar servicios a las familias pontevedresas. Y termino con esta frase que dijo su compañera, la señora Villaverde, hace unos días en Costa Rica. Los cargos públicos electos estamos para mejorar la vida de las personas, nada más ni nada menos. Pues nada, solo queda que prediquen con el ejemplo. Muchas gracias. Señora Junco, señor Rey, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Señora Junco, as únicas comunidades que non teñen a gratuidade dos nenos de 0 a 3 son Cataluña, Castilla-La Mancha e Andalucía. O resto de España ten de 0 a 3 totalmente gratuita. Sí. Vexan ustedes os datos. Respecto, bueno, o que comentaba tamén a compañeira Anabel Golías, é certo, se vostede pensa que por 400 euros ao ano, polas medidas que vostedes están dando, pensan que os pais van ter máis fillos, vexo complicado. O que podemos facer é mellorar a conciliación, pero sen duplicar funcións. Voulle poñer 2 exemplos. Como comentaba antes a compañeira, as garderías de Galiña Azul de 0 a 3 pódense facer máis, pódense duplicar, pódense potenciar aínda máis. E logo falaba tamén da atención ás familias con dificultades. Vostede, non sei se coñece o réxime de atención diurna do Príncipe Felipe, que é un servizo de acollida residencial diurno que está dirixido a menores que pertenecen a familias con dificultades para atenderlas durante a xornada laboral. Tamén é un servizo que se pode potenciar. Non temos por que duplicar funcións. O que se trata de colaborar con outras administracións para atender as necesidades da poboación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rey. Señora Gulías, ten a palabra. Encántame que citen a señora Vilaverde. Ten moitas citas, poden collerlle calquera delas. Dito isto. Bueno, pois eu teño clara a réplica, porque vostede pasouse máis tempo falando da Xunta de Galiza que do Concello de Pontevedra. Vexo que asume quen ten as competencias verdadeiramente en estes temas. Me encanta e estou de acordo con vostede. E o tema da lei e demais, non lles está funcionando ben estas medidas que están tomando, porque os datos, como lle digo, son teimosos e van peor, porque é unha cuestión estructural, os datos de Galiza van mal, como os do Estado español e como en xeral os de todo Europa. Pero ben, e outra cousa que me fai gracia, vostedes o de traballar en equipo, no, e o de redactar o tema da emenda a totalidade debeu ser o señor Domínguez solo ou non llo contou, non o sei. E despois do pasado pleno vexo que teñen vostedes algunhas tensioncillas, pero mire, insisto, non aparece nada. Pásenlle o buscador, fíxeno varias veces, por si me confundía eu. Vostedes falan como pulpo animal de compañía, servicios sociais, exclusión social, melloras, deso sí que falan. Pero, oiga, vostedes non falan nada de este tema. Sabe do que si falan? Falan vostedes de baixar os impostos, que non sei como pensan financiar os servicios sociais, algún día teránmo que explicar, porque máis que unha emenda parece un pasaxe bíblico que podíamos titular El milagro multiplicador de los panes y los peces. Dito
isto. Estou segura que o señor Domínguez tamén está traballando dende a Diputación nun plan aumentando estas axudas, propoñendo e sacando liñas. Estou segurísima de todo isto. E permítame, non me resisto a falarlle dos camiños escolares. Chegan vostedes como mínimo 15 anos tarde. Vale, 15 anos tarde. Cronoloxía dun feito, moi rápido. Poñemos en marcha os camiños escolares. Foi así, vale? Nós sempre falamos dun paso intermedio, porque o objetivo que os nenos e as nenas vayan sós para traballar nesto que se chama a autonomía. Ben, dito iso, reacción do Partido Popular daquela. Hombre, en contra, todo mal. Todo o que ven do BNG mal, oscuro, falta de transparencia, porque contábamos con colaboradores, e iso moito máis. E 15 anos despois, rectificare de sabias, a señora Junco di, oiga, estaba bien, perdone, me he equivocado, non lo volveré a hacer. Bueno, señora Junco, me parece pouco serio. E a señora da Silva, que tamén se debería citar máis neste pleno, o que lle dicía é que efectivamente estamos traballando para que os nenos e as nenas poidan ir sós ao colexio, porque eso tamén axuda a conciliación. E como lle dixen na miña primeira intervención, facer unha cidade para as persoas que igual 15 anos máis tarde volven vostedes a entendelo, a veces contribúe tamén a certas medidas que vostede enumeraba. Muy breve, alcalde. Simplemente quería decir, iniciar un proyecto familiar es un reto económico y el ayuntamiento debería ser un soporte para las familias en este proceso. La conciliación es tarea de todos. Conciliar no es un privilegio, sino un derecho. Muchas gracias. Moitas grazas. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 9. Abstencións. 5. Votos a favor. 9. 10. Perdón, non sabía. Ustedes disculpen. Ben, pois apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 4, ratificación da súa inclusión por urxencia. Algún problema? Non hai problema. Hai un ditame, non así. Ainda que se ratifica, hai un ditame. Vale. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á gratuidade do aparcamento do futuro Hospital Gran Montecelo. Señor secretario, ten a palabra. Aí vai. Gracias, señor presidente. Logo de ratificar a urxencia porque o ditamen foi posterior á convocatoria do pleno. Neste caso, o asunto ditaminouse favorablemente na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios do 15 de abril de 2024, coa abstención dos membros do Grupo do Partido Popular e a favor dos restantes. Moitas gracias. Secretario, moitas grazas. Ten a palabra o señor Puentes Rivera. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Bueno, esta moción trae a este pleno un tema recurrente, non? E é pois intentar que, polo menos, o gran despropósito que foi toda a tramitación do Hospital de Montecelo pois acabe do mellor xeito posible, non? Un despropósito que empezou con anos de retraso por parte do Partido Popular, adiando prácticamente sine die esa ampliación do Gran Montecelo, como lle pedía toda a sociedade, cun Alberto Núñez Feijóo teimado en levar o hospital a Montecarrasco e que finalmente pois non lle quedou outra que dar o brazo a torcer e facerlle caso á cidadanía e ao sentido común e facer o hospital onde tocaba, que era en Montecelo. Aínda así, esta obra tiña unha sorpresa agardada, que era un parking público, entre comillas, pero un parking de pago, un parking privatizado e con prezos que, como vimos nas demais áreas sanitarias de Galicia, pois a verdade é que estaban chamados a ser abusivos, non? Prezos que, por exemplo, van desde o caso de Santiago de Compostela, do Chus,
dos 2,55 euros a hora, ata 8 euros por aparcar 3 horas no Hospital de Santiago, ata o euro a hora que ten o Hospital de Lugo, que é o máis barato de todos eles. Pero, en todo caso, prezos que, desde logo, son abusivos, sobre todo para os pacientes, para as persoas que teñen que acudir ao hospital, que ninguén, evidentemente, acude por gusto, e tamén para as familias que dedican moitas horas e moito tempo a cuidar aos familiares que están ingresados no hospital e que, desde logo, pois, en función da renta que teñan, non poden pagar os prezos absolutamente abusivos que teñen estes aparcamentos. A Xunta de Galicia pediuselle reiteradamente, desde que polo ano 2015-2016 empezamos a debater neste pleno e socialmente se empezou a falar deste asunto, pediuselle reiteradamente que habilitase plazas de aparcamento gratuitas en número suficiente como para atender a demanda no entorno de Montecelo, e a Xunta de Galicia escaqueouse reiteradamente de todas estas peticións. Falou en algún momento o presidente de prezos razonables, sin chegar a concretar cales iban a ser eses prezos, e, en todo caso, o que si se negou, e eses son os feitos, se negou sempre no entorno do Hospital de Montecelo habilitar o terreo necesario para poder incrementar esas plazas de aparcamento gratuito, que xa a día de hoxe, co hospital como está, pois son prácticamente inexistentes e claramente insuficientes, e co novo hospital pois serano aínda máis. Bueno, o hospital está afortunadamente chegando ao fin das súas obras e o seguinte reto que temos pois é efectivamente este aparcamento. Colectivos como SOS Sanidade Pública e como os colectivos profesionais vinculados ao hospital, ademais de plataformas veciñais e asociacións de veciños, están cunha campaña activa, como todo o mundo sabe a día de hoxe, pedindo a gratuidade dese aparcamento de Montecelo e, pois demanda a que nós, desde o Grupo Socialista, nos sumamos e respaldamos clarísimamente, e por eso traemos esta iniciativa ao pleno. E, por tanto, o que propoñemos é instar a Xunta de Galicia a dotar o Hospital Montecelo dun aparcadoiro público totalmente gratuito, en segundo lugar, a que se incrementen as prazas existentes na actualidade desas plazas gratuitas para poder cubrir a demanda que ten o futuro hospital e tamén, porque o desexable sería que pudésemos acudir en transporte público a Montecelo, tamén que se incrementen as liñas de transporte público e as frecuencias que chegan hasta o Hospital de Montecelo para darlle cobertura a todos os concellos da área sanitaria. Non é un problema exclusivamente de Pontevedra, é un problema de todos os concellos aos que atende a área sanitaria de Pontevedra, pois que chegan ás 300.000 persoas prácticamente. E a día de hoxe, pois tamén, desde Pontevedra é complicado polas frecuencias, desde fora de Pontevedra prácticamente imposible chegar ao Hospital de Montecelo en transporte público. Isto é fundamental e son as competencias fundamentais e o remate fundamental que a Xunta de Galicia lle debería dar ao hospital. Se a vostedes lles preocupa as familias e lles preocupa a renta familiar, lles preocupa a capacidade das persoas de poder disfrutar duns bons servicios públicos, como se lles enchía a boca na anterior moción, pois que servicio público hai máis importante que a sanidade e que servicio público hai máis importante que podamos acceder á sanidade en igualdade de condicións independentemente da nosa renta e independentemente de onde teñamos ubicado o hospital. E introducimos un cuarto punto neste sentido que é que, se a Xunta de Galicia non fai o seu traballo e se a Xunta de Galicia demostra a insensibilidade que demostrou hasta o momento actual con este tema, pois que o Concello de Pontevedra, seguindo o exemplo de outros concellos como o Concello de Vigo, desgraciadamente teña que, pero faga, buscar a fórmula de habilitar plazas de aparcamento libres dentro dese entorno do Hospital de Montecelo. Non debería ser a liña a seguir, non debería ser o camiño, porque debería ser a Xunta de Galicia que o fixese, pero, en todo caso, de maneira subsidiaria, dado que ali hai outros equipamentos públicos, está un centro de FP, está a cidade de Príncipe Felipe, están tamén instalacións deportivas, pois que o Concello poda suplir esa mala xestión da Xunta de Galicia. En todo caso, o prioritario é exixirlo a Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia o faga, e que o presidente Alfonso Rueda, que coñece bastante ben a zona, pois que faga caso das demandas cidadáns e habilite estas plazas de aparcamento público e gratuito no Hospital de Montecelo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e todas. Eu normalmente teño mo tempo e hoxe vou non intentar, pero o tema ten bastante percorrido. Ben, non está o tempo.
Vamos a ver, non é cuestión de remontarse á historia, xa se citou, creo que facer o hospital aí foi unha boa decisión, correxida, pero unha boa decisión. O Concello colaborou en todo o que tiña que colaborar e incluso en máis. É certo que quedaron pendientes varias cousas que agora están, digamos, coleando outra vez. Por unha parte, a urbanización exterior, que ainda non hai ninguna proposta concreta de facela, co cual, moito nos tememos que aí vamos ter que discutilo e volver a negocialo en serio. E tamén, digamos, como se resolvían os estacionamentos, polo menos en parte. Que a nosa proposta, que volveremos a insistir nela, porque precisamente por as entradas e saídas do estacionamento, máis pola urbanización, pois é posible, ou case seguro que haxa que modificar o proxecto sectorial, pois tamén que se incorpore a ampliar o solo rústico que hai nese ámbito, pois a posibilidade de que sexa estacionamento. De feito, de facto, dunha maneira alegal, non ilegal, alegal, pois hai os famosos Leira Parks. Ben, entón, con esa intención de mellorar a urbanización e mellorar tamén a xestión do estacionamento, vamos a votar a favor, pero, repito, con esa intención, tal como está a moción, incorrecta. Por lo tanto, vamos a votar unha intención clara que acabo de definir, non os términos correctos. Claro, empezamos co primeiro, dotar o Hospital Gran Montecelo dun aparcadoiro público totalmente gratuito. Vai ter 5 estacionamentos públicos, 5, gratuitos. Perdón, 4 gratuitos e un non. Entón, dotar de un non, porque hai os 2 que ten a Diputación, se quere un, hai o de urxencias e é o que queda en superficie, onde está o actual. Entón, votar isto estrictamente quer dicir que se quiten os demais. O sea, si xa están, a parte van quedar. Entón, non, ahora, repito, a intención é, desde logo, como elemento de negociación e de presión con respecto á Xunta, con respecto aos Sergas, de que reconsidere, que digo que agora ten a porta aberta porque vai ter que facer unha modificación, e levalo. En concreto, pois, o aparcamento no público actual vai quedar con 212 plazas, gratuitas, en principio, que o de Vigo poucas máis ten, é un hospital moito máis grande, ou seja, que en esa escala, pois, nos movemos. En todo caso, houve que modificar o estacionamento porque era costosísimo, plantexamos unha solución moito máis barata. De feito, hai que financiar, a pesar de ser de pago, hai que financiar o estacionamento actual, polo tanto, creemos que a solución que aportamos nos antes era bastante máis razoable. Non se quixo, en fin, sei que as razóns se alegan, pero creo que non son as razóns correctas. E, bueno, pois agardemos que se poida solucionar. Nós, desde logo, vamos a presionar todo o que poidamos, como en xeral se nos fixo caso, por iso se chegou aos acordos que se chegaron, e o Concello cumpleu estritamente coas súas obrigas, incluso máis das que estaban previstas, están todas xa cobertas. Preocúpame moito o desfase que vai haber entre botar a andar Montecelo e a dotación de estacionamento. Aí sí que vamos pasar un momento crítico de verdade. Non sei se me explico. O sea, se ainda non están, desapareceron parte das plazas, porque van desaparecer cas obras do estacionamento, verdad? Non está o novo estacionamento, e parte da superficie tampouco, porque está traballando, estará aberto e ampliado Montecelo. Aí vai haber un momento, un ano, 2, 3, francamente difíciles. Por o asunto, incluso, ten presa para poder xestionalo canto antes. Ese sí que vai ser un momento moi complicado, moi complicado. Estou seguro que vai ser un momento moi complicado, que agardemos que dure o menor tempo posible. Señor Mosqueira, señor Domínguez Artime. Bueno, muchas gracias. Yo dos cosas. Primero, unirme al grupo municipal y a todos los grupos expresados por el alcalde para felicitarnos por el ascenso del Pontevedra
y creo que es bueno que quede constancia el lamento, por lo menos del Grupo Popular, del reciente fallecimiento que nos acabamos de enterar del Santo Padre, del Papa Francisco, que creo que, siendo este momento, viene a cuento. Lo siguiente, voy a utilizar las palabras del señor Mosquera. A lo mejor me paso un poco de tiempo, siempre suelo ser, pero es un tema realmente complejo. Y antes, por alusiones, señora Gulías, si quiere saber una enmienda buena, enmiendas a la totalidad de unos presupuestos, busque los del Bloque Nacionalista Gallego, Bloque Nacionalista Galego en la Diputación, porque va a aprender usted muchísimo de esas enmiendas, y cuando los encuentre me los pasa, porque no los hemos visto. Bueno, creo que, imitando una vez más al señor Mosquera, creo que hay que hacer un poco de memoria. Y lo primero que hay que decir es que Pontevedra está de enhorabuena. Está de enhorabuena porque va a contar con un hospital público magnífico, un hospital que veníamos necesitando todos los pontevedreses, tanto los pacientes como los profesionales, y ahora van a tenerlo de la máxima calidad. Un hospital que va a tener una nueva unidad de cuidados intensivos, una unidad de cuidados intensivos pediátricos, en la que entre todos hemos conseguido que se va a triplicar el área de urgencias, un hospital con quirófanos inteligentes, un hospital que va a tener radioterapia que va a ayudar a muchísimos pacientes oncológicos que antes tenían que irse, un hospital que va a tener un elevado número de camas y de habitaciones individuales. Por lo tanto, yo creo que es un hospital en el que todos nos tenemos que congratular. Y lo primero que hay que decir es que es el hospital probablemente más participado de la historia de los que se han hecho en Galicia, porque hasta, si no me equivoco, 2.000 aportaciones entre profesionales y asociaciones participaron en esta recreación de este hospital. Pero además es que es un hospital fruto del consenso, de un consenso que fue muy complicado, un consenso entre la Xunta de Galicia con la Consellería de Sanidad y el Ayuntamiento de Pontevedra. No vamos a decir aquí todos los problemas que hubo. Había unos que los querían hacer en un sitio, había otros que tenían otra idea y al final entre todos conseguimos el consenso por el bien de los pacientes, que es lo que ha hecho la Consellería de Sanidad. Este enorme consenso sobre Montecelo, bueno, pues tenía algunas distensiones. Desde el Concello de Pontevedra se apostaba por los Leira Parkings y a lo mejor desde la Xunta se decía que en Montecarrasco había muchísimos más sitio para aparcar, pero al final se llegaron a acuerdos. Yo creo que hay que poner en valor los acuerdos políticos entre todos. Y cuando se hizo este consenso y cuando se diseñó este hospital, ya se sabía cómo iba a ser y se sabían las dificultades que entendían. Por eso me llamó profundamente la atención y por eso creo que se rompió un poco ese consenso cuando en la última moción que se presentó en la Diputación de Pontevedra, el Bloque Nacionalista Galego votó a favor de exigirle al asunto un parking público, porque este hospital era fruto del consenso y creo que en ese momento se rompe un consenso que tenían todos los grupos políticos. Y desde luego, desde el Partido Popular, nadie puede decirnos que no somos conscientes de lo que está pasando. Hace casi un año trajimos a este pleno una petición de que se reforzasen los servicios públicos de transporte, que se creasen buses lanzadera gratuitos, sobre todo en los picos en los que los profesionales iban y venían a trabajar. Y, lamentablemente, el señor Mosquera y el señor Lores votaron en contra, no así el Partido Socialista, que fue sensible a esta situación. Por lo tanto, desde el Partido Popular venimos avisando de estos problemas y lo hicimos siempre con mucha prudencia, no echando las culpas de unos a otros, como ha hecho el Bloque Nacionalista al votar a favor de que sea exclusivamente la Xunta el que lo haga. Por lo tanto, una vez roto este consenso, que yo lamento, por lo menos a nivel político, lo que hay que decir es que al que le corresponde hacer un parking público gratuito en la ciudad de Pontevedra es el alcalde. Es el que tiene la responsabilidad. El que tiene la responsabilidad de hacer un parking público gratuito es el señor Lores. Y les pongo un ejemplo. ¿Quién lo hizo en Vigo? El alcalde. Lo hizo Caballero. ¿Por qué? Porque el que tiene la capacidad de abrir o cerrar calles, como vamos a ver después, o el que tiene la capacidad de hacer aparcamientos disuasorios en una ciudad, el que le corresponde es el alcalde de Pontevedra. Por lo tanto, el que tiene que hacer un aparcamiento disuasorio, sin duda, es el señor Lores. Repito, ¿quién hizo el aparcamiento público gratuito en Vigo al lado del Cunqueiro? Lo hizo el señor Caballero. Por lo tanto, el que tiene las mismas competencias, porque es igual de alcalde, es el señor Lores. Por cierto, alcalde, gracias
al Partido Socialista. Por lo tanto, son los alcaldes los que lo tienen que hacer. Y además la Xunta ha hecho un esfuerzo enorme para dotar al hospital de la máxima tecnología y de las máximas y de 170 millones para dotarlo, que creo que es la mayor inversión que se ha hecho en Pontevedra en los últimos años. Por lo tanto, lo que hay que decir es que se ha hecho un esfuerzo y no suficiente con eso, ha invertido 3,5 millones de euros en hacer un hospital, un parking para que sea con precios absolutamente competitivos, no como el parking de Santiago, que le quiero recordar a mis colegas socialistas, que fue promovido por el Ayuntamiento Socialista y que ahora mantiene los precios con el Bloque Nacionalista en la alcaldía. Por lo tanto, creo que hay que tener un poquito de visión en ese sentido. Claro que nos gustaría que el parking fuese absolutamente gratis, claro que nos gustaría, pero es que lo que va a hacer la Xunta de Galicia, de acuerdo con el Concello en un programa que fue conjunto, es que va a incrementar las plazas gratuitas de forma muy significativa. Se van a incrementar las plazas de aparcamiento gratuito. Por lo tanto, es muy importante. Y claro que va a haber un problema entre que se vaya, como decía el señor Mosquera, en el que se va a crear un parking de pago con precios, repito, muy competitivos, tanto para profesionales como para situaciones y colectivos. Y ahí va a haber un cuello de botella. Y nosotros lo que proponíamos, porque este era un plan conjunto, es que se hiciese y se reforzase los transportes públicos. Lo que pasa es que aquí el alcalde votó que no. Por lo tanto, entendemos que hay un problema muy grave de aparcamiento, entendemos que la Consellería de Sanidad, a lo que se dedica generalmente, y es lo que hacen todos los hospitales de Galicia, no hay otro donde no lo haya hecho, es a dotar de la máxima tecnología para que los pacientes y los profesionales tengan las máximas garantías de trabajo. Y lo que tenemos que decir es que tenemos un ejemplo cercano donde el que tiene que hacer el ayuntamiento, y que es lo que ha hecho el alcalde de Vigo, ayuntamiento gratuito, y el que tiene las competencias para hacer parkings públicos disuasorios, es el alcalde. Por lo tanto, el que tiene la responsabilidad de hacer un parking público gratuito, y aquí desde el Partido Popular se lo exigimos, es el señor Lores. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, tenga la palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, acabamos de enterar. Digo que acabámonos de enterar e yo agradezo, señor Domínguez, con un certo retraso de uns cuantos anos, que a decisión de levar o hospital de Montecelo, o novo hospital a Monte Carrasco, era porque ali se aparcaba mellor. A verdade, bueno, non sei, esa parcela de Monte Carrasco, que xa pasou por todas as propostas posibles de facer cidade deportiva, trasladar a Ence, facer un hospital e demais, resulta que o traslado de Montecelo era porque se aparcaba mellor. A decisión foi porque a vostedes lles conviña máis facer o hospital en Monte Carrasco por múltiples motivos que non vamos a analizar aquí, non? Pero fala vostedes de vostedes rachar o consenso. Quen racha o consenso? Si na Xunta de Galicia entre o ano 2007, 2005 e 2009 que gobernou o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, o consenso estaba con quen tiña que estar, coas plataformas sanitarias, cos profesionais, coa cidadanía, en definitiva, de ampliar un hospital que era o hospital de Montecelo. E foi Alberto Núñez Feijóo, e foi o Partido Popular, cando chegou á Xunta de Galicia no ano 2009, que, entre outras moitas cousas nesta cidade, enterrou o proxecto de Montecelo. Esa é a ruptura do consenso. E non hai outra ruptura do consenso. E, ademais, sin ningún tipo de razón. Bueno, ahora enterámonos que era para, insisto, facer que se aparcara mellor ali. E aí empezan os problemas, e aí empeza toda a loita cidadán para que vostedes, para que o Partido Popular entre en razón e execute o proxecto que había que executar, que era a ampliación de Montecelo. Di vostede que Pontevedra está de noraboa porque vamos ter un hospital punteiro. Home, só faltaba. O que pasa que o problema é que vamos ter un hospital punteiro como mínimo con 10 anos de retraso do que deberíamos ter tido. E con 10 anos como mínimo de retraso, acumulando sistemáticamente problemas na atención sanitaria por deficiencia de infraestructura na área sanitaria de Pontevedra. Non lle falo xa da atención primaria e de outras cuestións que vostedes foron chapodando durante os últimos anos. Noraboa, sí, pero noraboa con nubarróns. Primeiro polo retraso, segundo por esa dúbida do aparcamento, da
posibilidade de aparcar a precios razonables en Montecelo ou gratuitamente, que é o que debería ser. Vostede novamente fala aquí de precios moi competitivos. Pero cales son os precios competitivos? Dígano. Se xa teñen unha decisión tomada e xa saben canto nos van cobrar por aparcar en Montecelo, diga cales son eses precios competitivos. E entón poderemos decir se son xustos ou non son xustos á marxe, insisto, da gratuidade das prazas de aparcamento. E no Barróns tamén, porque segue planeando a dúbida do peche definitivo do Hospital Provincial de Pontevedra, que vostedes queren pechar e queren retirar da oferta sanitaria, da oferta de infraestructura sanitaria desta área e desta cidade. Non, por tanto, home, noraboa, si, efectivamente, vamos ter un hospital bastante mellor do que tiñamos a día de hoxe, pero unha noraboa moi matizada con todas esas dúbidas que poderían resolver e vostedes non resolven, non? E con respecto en fin, ao que se falaba do Hospital de Vigo e do aparcamento do Hospital de Vigo. Señor Domínguez, di vostede que tomemos nota, e eu poño en valor e puxen como desgraciadamente o Concello de Vigo ten que facer o que a Xunta non fixo no entorno do Hospital Álvaro Cunqueiro, pero pode tomar tamén boa nota do que está facendo a Xunta de Galicia, porque o Hospital de Vigo ten ese aparcamento gratuito feito polo Concello de Vigo en contra da opinión da Xunta de Galicia, que non só estivo en contra do primeiro, sino que está boicoteando sistemáticamente o segundo aparcadoiro gratuito que quere facer o Concello de Vigo no entorno do Hospital Álvaro Cunqueiro, non dándolle ou non permitindo que se construan uns terreos que son de titularidade autonómica no entorno dese hospital. Como dicía o señor Mosquera, que coincido plenamente con el, vostedes non se van escaquear deste debate a marxe de facer o aparcamento de pago onde se vai facer, o día que se faga, porque hasta onde eu sei a día de hoxe non temos nin os terreos a disposición para poder facer ese aparcamento. Veremos cando está o aparcamento habilitado, non? Pero no entorno de Montecelo vostedes poderían ter habilitado o terreo dotacional unha vez que se modificaba ese entorno para ampliación do hospital e permitir que o Concello, se quixese, pudese facer ese aparcamento gratuito, pero que hasta boicotearon tamén a calificación dese terreo porque non queren que se faga o aparcamento gratuito e porque, como sempre, queren facer negocio paralelo coa sanidade. E é o único que hai detrás desta decisión do Hospital de Montecelo e do aparcamento de Montecelo. E, por último, señor Mosquera, vostede é profesor de matemáticas, eu estudiei letras puras. Seguro que multiplica vostede moito mellor que eu. Pero o aparcamento de Vigo, o aparcamento feito polo Concello de Vigo a día de hoxe ten 400 plazas. Dame como mínimo 2 e pico das que ten, por 2 e pico, as que ten neste momento Montecelo no seu entorno como gratuitas. E ese segundo aparcamento que Vigo quere facer e que a Xunta está boicoteando sumaríalle 350 plazas máis, é dicir, estaríamos falando de 750 plazas de aparcamento gratuitas no entorno do Hospital Álvaro Cunqueiro. En todo caso, agradecemos o voto a favor e, polo menos, que a Xunta de Galicia escoita a demanda desta cidadanía e a demanda deste Concello para que nos dote de aparcamento gratuito no Hospital de Montecelo. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor alcalde. Bueno, a ver, decir certas afirmacións neste pleno, a verdade é que demostra un niveliño, un nivel de descoñecemento ou de tergiversación francamente exagerados. Non sei se sabe, señor Domínguez, parece polo que di non o sabe, que toda dotación ten que ter o seu número de plazas obrigatoriamente a conta da dotación. Creo que Montecelo son 1280, que ten que ter obligatoriamente, que ten que poñelas quen implanta esa dotación. Non vai a decir que o problema aquí é que o Concello tiña que poñer as plazas e a Xunta tan xenerosa que pon un número e demais. Non, verdad? Esa foi unha das cuestións que discutimos e que obviamente tiñan que cumplir e a cumplen incluso sobradamente. Vale, eso é tal. Ou dicirnos que os disuasorios, non sei, se non é competencia da Xunta, é competencia de Lores, non sei porque a Xunta vai facer aí diante do Pazo de Montero Ríos un que chama disuasorio, que non vai usar ninguén, pero bueno, non sei por que vai usar, se non ten competencias. A ver, un pouquiño de rigor, non? E, bueno, é a versión que ten de cal era a proposta municipal tamén lle arde o eixo, non? Non sei quen lle dou, desde logo, e agora nos empezamos a explicar quen lle contou esa versión, quere dicir que non a entendeu ou é bastante atravesado. Nós non defendíamos que fora Orleira Parkings, vale? Nós o que defendíamos era que o terreo rústico que é ali
se catalogara como compatible con estacionamento. Ora, eso, expropiado e feito un estacionamento ao aire libre, verdad? E con uns arboliños que non viña nada mal, que aquilo queda todo pelado, sen un puñetero árbol, toda a zona, verdad? Pois era moitísimo máis barato que facer un estacionamento en estrutura. Iso é o que defendíamos nós, verdad? E hubo que nos saboteou desde a Secretaría Xeral de Urbanismo, intencionadamente, ademais. Hubo que nos saboteou porque non o debeu entender e meteu nun lío ao Sergas e máis ao Concello. Iso foi así, a realidad foi así. E usted debe ter esa versión, verdad, que nós que defendíamos era que seguiran os Reira Parks. Non era iso, non era iso. O sea, que agora veñen, daqueles polvos, veñen estes lodos. E por culpa diso non rompemos ningún consenso. Aguantamos carros e carretas, Aguantamos carros e carretas. Porque, por exemplo, a urbanización agora, o Serga está dicindo que o vial que iba para eles cambiaron de idea e que agora se queda o Concello cos restos do vial porque fixeron unha estrutura ali que é imposible facer eso dunha maneira, polo menos, moi boa. Vamos a deixalo en que quede a ver se salva, verdad? E cambiaron e non dixemos nada. Vale, o sea, non rompemos ningún consenso. Agora, o sabotearnos unha solución urbanística que propuxemos, eso sí que nos doeu. E por eso o fixemos. Por eso dixemos, e creo que o expliquei na Diputación, se usted atendeu, con bastante claridade. En fin, creo que, como de hospitais, sabe moito máis o Serga, non vamos a meter, creo que de urbanizacións e como ordenar a mobilidade, creo que o Concello sabe un poquinho máis que os Sergas. E aí hubo quen interfireu e quen estropeou o que era un acordo francamente, creo que brillante, o sea, creo que con todas as condicións. Vamos a ver como resolvemos, e parte deste Concello vamos a resolvelo, ahora resulta que queren sacar a salida do estacionamento a un sitio que non vai a ningún lado, que ten unha serie de problemas bastante graves. Vamos a ver, estamos en negociacións, agardemos que cunda a sensatez e o sentido común. E dixo antes o señor Puentes, pero, repito, se quedara eso afectado, pois hai a posibilidade de que o Concello poida no futuro, se que é necesario, dotar ese estacionamento que sea. Pero así é inviable. Non temos título xurídico habilitante, como digo os xuristas, para proceder a expropiar e xestionar iso. Non o temos. E por vía urbanística se cadra dentro de 20 anos, se cadra. Igual, case seguro que non. Pois igual é unha posibilidad. Pola vía do proxecto sectorial, ou a PIA, do proxecto de interés autonómico, iso era inmediato. Era poñer dúas liñas. E non foi que non, e que non. Non se sabe por qué, non acabo de entender, pero, bueno, alá cada quen a súa responsabilidade. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Domínguez, ten a palabra. Sí, dos cosas. Lo primero, tenemos que congratularnos de que el Concello de Vigo tenga uno de los mejores hospitales de Europa y el Concello de Pontevedra vaya a tener uno de los grandes hospitales probablemente a nivel nacional y puntero desde luego a nivel europeo. Y eso es fruto del trabajo de la Xunta de Galicia y quizás por eso ha sacado y reeditado mayoría absoluta tras mayoría absoluta, porque se trata a los pacientes con la máxima tecnología. No voy a repetir aquí todo lo que se está haciendo en el Sergas, pero desde luego creo que los gallegos son absolutamente conscientes de la gran atención médica que tienen, con deficiencias, por supuesto, y que se van a mejorar, por supuesto. Segundo, pongo en valor, y lo he puesto aquí, el consenso que han tenido el Concello y la Xunta de Galicia para llevar a puerto este hospital. Y desde luego que estoy seguro que se han cedido en las dos partes. Ahora, déjeme decirle, 20 años no tardó el señor Caballero en hacer un parking gratuito y es el alcalde de Vigo. Por lo tanto, si el señor Caballero lo puede hacer en Vigo, el señor Lores lo puede hacer sin duda en Pontevedra, que es lo que tiene que hacer. Desde luego aquí, desde el Partido Popular, exigimos sin duda que el señor Lores haga todo lo posible por tener un parking público gratuito en el Concello de Pontevedra y cerca de Montecelo, que pueda hacerlo, que mejore las frecuencias y que haga buses lanzadera para los trabajadores y para los usuarios de Montecelo, que es algo que puede hacer el Concello de Pontevedra, que le pedimos aquí en el Pleno de Pontevedra y que el señor Lores votó en contra porque dijo que no quería hacerlo. Desde luego, señor Puentes, todos recordamos su foto anunciando el hospital de Montecelo y que la obra se hacía con el dinero del Gobierno de España. El ridículo absoluto todavía resuena de esa foto. Por lo tanto, si usted dice que va con retraso, pues si usted cree que lo hizo el Gobierno de España, pues siga usted creyéndolo. Y para hablar de lo buenos que son los socialistas,
cuando hicieron el centro de salud de La Parda, pues tampoco se acordaron del aparcamiento en ese entorno y desde luego no hay aparcamiento público en el entorno y es necesario. Por lo tanto, a dar lecciones yo creo que no se tiene que decir. Creo que tenemos que congratularnos que tenemos un grandísimo hospital público en ciernes. Creo que vamos a tener una grandísima atención, creo que vamos a atender los pacientes de Pontevedra una grandísima calidad asistencial. Creo que vamos a tener un enorme espacio para el disfrute de los profesionales que puedan desarrollar sus tareas en las mejores formas y, desde luego, nosotros lo que pedimos es que el Ayuntamiento y el señor Lores haga un aparcamiento gratuito disuasorio, que lo puede hacer, como lo hizo el señor Caballero. Pedimos que refuerce los sistemas de transporte público. Y vamos a explicar, bueno, nuestro voto, que creo que es importante decirlo, y el voto va a ser favorable, porque analizando los puntos, punto 1, dotar ao Hospital Gran Montecelo dun aparcadoiro público totalmente gratuito. No solo va a tener uno, va a tener 3. No solo van a tener las plazas que tiene ahora, sino que se van a incrementar. Por lo tanto, votamos absolutamente a favor. Segundo, incrementar as plazas de aparcamento existentes na actualidade para poder así cubrir a demanda existente. Por supuesto que se van a incrementar. La Xunta, con el Concello de Pontevedra, ya anunciaron en el proyecto que tenían que se van a incrementar las plazas de aparcamiento público. Tercero, promover e incrementar as liñas de transporte público dando cobertura a todos os concellos e os de cobertura do Novo Montecelo. Desde el Partido Popular presentamos aquí hace casi un año una moción pidiendo esto desde el Concello de Pontevedra y, por supuesto, que queremos que se refuercen en todo. Y, desde luego, con el que estamos máis de acordo es instar ao Concello de Pontevedra a, no caso de que a Xunta manteña os plans para concesionar o aparcamiento dunha empresa privada, promover alternativas de aparcamiento gratuito para a ciudadanía. Por lo tanto, ¿cómo vamos a estar no vamos a estar de acuerdo y votar a favor de una moción que lo que busca, estoy convencido, es el consenso del Partido Socialista para que podamos votarlo a favor y tiene nuestro voto a favor. Por lo tanto, yo creo que hay un problema serio, hay un problema que en Vigo ha resuelto de manera razonable el alcalde de Vigo y aquí tenemos un alcalde que esperemos que haga lo mismo que se hizo en Vigo, que yo creo que es lo que hay que hacer. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Está debatido o tema porque... no, falta... Usted perdone, despistei. Señor Puentes, ten 2 minutos para rematar. Espero resolvelo antes incluso. A ver, señor Domínguez, sin acritude, porque ademais vai votar a favor, entón tampouco quero darlle demasiado. Pero, hombre, que me fale vostede de atribuirse obras e de ridículos con fotos despois da súa Lérez anunciando que iba a renovar toda a iluminación da parroquia porque a Diputación lle daba ao Concello 1,3 millóns de euros que non sabía nin para que llos daba inicialmente. En fin, calificouno vostede de ridículo. Eu non vou calificalo. O de Montecelo, hombre, unha parte o Goberno de España de cartiños dos fondos Next Generation e demais pon aí e ademais destinados especificamente para Montecelo. Pero, bueno, deixemos correr o asunto porque, en fin, tampouco é que teñamos que fixarnos no exemplo de vostede en Lérez. E con respecto ao de Vigo que vostede trae aquí, eu pido na moción e nos pedimos na moción que efectivamente o Concello teña esa sensibilidade, pero tamén o Concello ten que ter a posibilidade e o alcalde ten que ter a posibilidade de facer iso. E para facer iso hai que ter terreos nos que se poda facer iso. En Vigo hainos, ou habíos, por sorte, ao lado do hospital, cualificados como equipamento público e, por tanto, o Concello de Vigo tivo a sensibilidade e, ademais, legalmente o pudo facer. En Montecelo, efectivamente, a día de hoxe, se a Xunta de Galicia non recualifica eses terreos, non se podería facer, porque non hai chan dotacional e, por tanto, vostede dixenllo antes, non se pode escaquear. A Xunta de Galicia ten tamén que actuar. O Concello podería poñer os cartos e o Concello podería facer ese aparcamento gratuito, pero precisa que a Xunta de Galicia habilite ese terreo para poder facelo. Por tanto, pregúntolle eu hoxe aquí, vostede comprométese a que o Goberno da Xunta de Galicia habilite chan no entorno de Montecelo para, se fose o caso, o Concello ou a Xunta, que quen debería facelo, puidese facer ese aparcamento gratuito? Compromete a súa palabra a que Alfonso Rueda e a Xunta de Galicia van a habilitar ese terreno en torno de Montecelo?
Dicía o señor Mosquera, está aberto o proceso neste momento, poderíase facer. Diga vostede que se compromete e que lle vai pedir a Rueda e a Xunta de Galicia que habiliten ese terreo. O mesmo que os buses, están moi ben os buses lanzadera desde o centro de Pontevedra cara a Montecelo, pero o problema está tamén na área sanitaria, o problema está nos buses que veñen do resto de concellos cara a Montecelo que non dependen do Concello de Pontevedra, que dependen da Xunta de Galicia. Comprométese vostede a que a Xunta de Galicia aumente frecuencias e aumente servicios desde fora de Pontevedra cara a Montecelo? Se de verdade está convencido, pois fale co seu goberno, comprometa a súa palabra e que recuperemos ese consenso do que vostede falaba que a mí me encanta na política. En todo caso, agradecido polo voto a favor e nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Puentes. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista. Ningún. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 5. Ratificación da súa inclusión por urxencia. Quedamos por ratificada. Señor Puentes, señor Domínguez. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á modificación da ordenanza de mobilidade amável. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión. Moitas gracias, señor presidente. En relación á proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á modificación da ordenanza de mobilidade amable, este asunto determinouse favorablemente na sesión da Comisión de Mobilidade, Infraestructuras e Obras e Servicios do 15 de abril de 2025, cos votos a favor dos membros do Grupo do Partido Popular, os votos en contra do BNG e a abstención do Partido Socialista e do PSOE. Asimismo, despois presentouse unha emenda por parte do Partido Socialista que engade un apartado ao primer punto da proposta e propón incorporar un segundo punto en relación á mesma que se facilitou a todos os membros da mesma e que, no seu caso, terá que ser votada antes da proposta. E nada máis. Señor secretario, señor Domínguez Artime, ten a palabra. Bueno, pues tenemos aquí un tema novedoso y vamos a empezar diciendo que si un alcalde puede cerrar una calle, incluso contra el criterio de la mayoría de los pontevedreses, ¿cómo no va a poder hacer un parking disuasorio en su ciudad? Bueno, pues desde el Partido Popular traemos aquí una modificación de la ordenanza de movilidad amable del Concello de Pontevedra porque lleva más de 500 días obstaculizando nuestra proposición normativa, con un objetivo claro, que es la de que no se abra Reina Victoria. Y como va a quedar de manifiesto, el Partido Popular es el único partido que quiere abrir Reina Victoria. A otros les vale algún estudio de tráfico de 3 al cuarto, a otros les vale hacer así, bueno, pues giros poéticos para decir que la quiere abrir, pero que no la quiere abrir así, que la quiere abrir de otra forma. A nosotros no, a nosotros no nos van a colar eso, no nos va a colar el cierre de Reina Victoria, queremos su reapertura y la queremos por varias cuestiones que creo que son importantes. La primera es una cuestión ética. Y aquí tenemos una cuestión en la que Lores le mintió a los pontevedreses. Le mintió a todos los pontevedreses cuando dijo que cerró la calle para proteger a los niños del instituto de la pandemia. Creo que es un comportamiento, y lo voy a decir así, el comportamiento es mezquino, el de utilizar una pandemia para una pandemia que llevó a mucha gente a sufrir y a fallecer, pues utilizar ese argumento, el de que los niños tenían que ser protegidos para cerrar una calle indefinidamente, creo que es un argumento mezquino y, desde luego, lamentable. Y es lamentable utilizar la pandemia para estas cosas. Utilizar el sufrimiento, utilizar el miedo en aquel momento para tener un rendimiento político de algo que ya querían hacer y que estaba programado, como se supo posteriormente, creo que es algo que es grave y que además es mentir a los pontevedreses. Por lo tanto, creo que es una cuestión de ética traer esta moción aquí y reabrirla. Pero bueno, también sabemos todos que se retrasó el alumbrado navideño para apoyar y luchar contra el cambio climático, solo un año. Eso no fue mentira, eso fue un apoyo al cambio climático. Pero creo que es la forma de proceder
de un alcalde que se acostumbra, cuando las cosas no salen como quiere, a mentirle a los pontevedreses. La segunda, parte de la ética, es una cuestión de lógica. Una cuestión de lógica porque el cierre de Reina Victoria no solo entorpece el tráfico, sino que complica la entrada y la salida de la ciudad de los pontevedreses, no solo la entrada, también la salida, y que además empeora gravemente algunas zonas que se han visto perjudicadas, como puede ser la zona de Campolongo, de forma importante. Por lo tanto, la primera es una cuestión ética, la segunda es una cuestión lógica, porque no tiene sentido que tardes más de 10 minutos en algo que puedes hacer el mismo trayecto en menos de un minuto. Por lo tanto, creo que es lógica. La tercera es una cuestión de consenso y de mayorías. Es cierto que gané las elecciones de forma holgada, es cierto que Lores las perdió de forma contundente, pero creíamos, o creemos, por lo menos eso dijeron algunos, y que la gran mayoría de este pleno tenía el consenso con la apertura de Reina Victoria, luego vimos que no. Pero creemos y estamos convencidos de que la gran mayoría de los pontevedreses quieren esta reapertura. La gran mayoría de los pontevedreses creen, y así lo han expresado en las urnas, que esto es necesario. Cuarto, por una cuestión de ahorro. Hay que ahorrar dinero de los pontevedreses y, desde luego, nos parece un despilfarro que se haya hecho ahí un skatepark que nos cuesta 12.000 euros cada vez que se retira. Y ya sabemos que como mínimo una vez al año se retira. Ahora, que se retire para hacer las fiestas no tiene lógica, que se retire porque pasa por ahí una carrera en las Navidades, desde luego es absurdo y es un coste que no tiene ningún sentido. Es decir, el tema del despilfarro creo que es grave, que cada vez que al señor Lores se le ocurra que pase por ahí una carrera o cada vez que tengamos fiestas, los pontevedreses tengamos que pagar 12.000 euros para desmontar el skatepark y volver a montarlo, creo que es algo que no tiene ningún sentido y es una desfachatez absoluta. Y, desde luego, es una moción necesaria porque lo que creemos, y eso lleva 500 días obstaculizado, es que es el Pleno de Pontevedra el que debería tener la potestad de abrir y cerrar calles, sobre todo cuando así lo decide la mayoría de la voluntad de los pontevedreses. Pero bueno, como no le gusta lo que hemos presentado, el señor Lores la tiene guardada en un cajón. Por lo tanto, por una cuestión de ética, por una cuestión de lógica, por una cuestión de mayoría social, por una cuestión económica y por una cuestión de voluntad de devolver competencias al Pleno sobre la capacidad de las calles, entendemos que Reina Victoria debe reabrirse. Creo y estoy convencido de que la gran mayoría de los pontevedreses quieren reabrir Reina Victoria, así nos lo trasladan, así nos lo dicen y, desde luego, creemos que hemos dado argumentos más que de sobra para que esto sea así. Muchas gracias. Moitas grazas, señora alcaldesa accidental. Señor Domínguez, fala vostede de ética, de coherencia, de lóxica, de consenso, de maiorías, pero aplique o conto. É dicir, o primeiro partido que trouxo a este pleno a apertura da rúa Raíña Victoria foi o Partido Socialista no mes de setembro do ano 2023, prácticamente no primeiro, no segundo pleno ordinario que celebrou esta corporación, cunha moción na que dicíamos claramente o que queríamos facer con Raíña Victoria. E vostedes votaron a favor desa moción. Hoxe traen a súa moción. Presentámoslles unha enmenda na que dicimos o mesmo que dicíamos na moción que vostedes votaron a favor en setembro do ano 2023 e rexeitan a enmenda. Votan en contra. Cal é a coherencia? Quen cambiou de parecer? Quen cambiou de opinión? Vostede que hoxe vota en contra do que votou a favor no ano 2023 ou o Partido Socialista que mantén hoxe exactamente o mismo que dicía no ano 2023? Quen cambiou de criterio? Quen é incoherente? Vostedes. E dígolle por qué. Porque a vostede importa un pepino abrir Raíña Victoria. Vostede o único que quere é facer política con Raíña Victoria. E canto máis tempo Raíña Victoria estea pechada, vostede estará máis feliz, porque é o único que lle interesa, intentar facer política cunha mala decisión, de verdade, do goberno municipal. É o único que lle interesa. Por eso, vota unha cousa a favor no mes de setembro do ano 2023 e hoxe, cando lle planteamos o mesmo, vota en contra. Agora, o consenso racha nos demais, non racha vostede. Fágao ver. Fágase un autoanálise, unha mínima autocrítica.
porque, insisto, podería existir ese consenso, pero non existe. Como non existe, cando vostede vota a favor dunha modificación de crédito, hai un ano no que Raíña Victoria non aparece por ningún lado e non hai ningún problema para que vostede apoie unha modificación de crédito do goberno municipal, pero logo cando o Partido Socialista vota a favor das modificacións de crédito consensuadas e vostede non, somos malísimos porque non está Raíña Victoria en las cuestiones que se meten en las modificaciones de crédito. É que é a incoherencia personificada a vostede, o sea, non nos dé leccións de coherencia aos demais. Fíxese, en Raíña Victoria hai tres posturas, eu creo que ten este pleno e que están máis ou menos definidas desde o inicio do mandato municipal ou desde finais do anterior mandato municipal. Hai unha postura que é a do goberno municipal do BNG, que nós entendemos errada, que consistiu en pechar unha rúa para nada e en manter unha rúa pechada para nada, cun espacio absolutamente degradado e cada día máis, ademais, e causando todo tipo de incomodidades. Hai outra postura que é a súa. A primeira, intentar facer barullo e política con este asunto, sin máis, porque, insisto, non queren abrir Raíña Victoria, nin lles interesa para nada a apertura de Raíña Victoria. Pero que se vamos ao papel, o que propoñen é levantar o skatepark, sacar os volardos e vía libre. E que por ali segan pasando os mesmos tráficos, segan xerando ruído, xerando contaminación, que os tráficos de pasada entre a estrada de Sanxenxo e a estrada de Vigo sigan atravesando Pontevedra, que para nada, porque non paran na cidade, non fan absolutamente nada máis que atravesar a cidade xerando ruído, xerando contaminación e colapsando a Praza de Galicia e o entorno de Campolongo como estaban colapsadas antes e como todo o mundo sabe, as caravanas que tiña que facer por ali para atravesar a diario prácticamente a calquera hora a cidade. Ese é o seu plan. E logo hai outro plan que é do Partido Socialista, o que nos chamamos revivir Raíña Victoria, que é facer o que a inmensa maioría da cidadanía de Pontevedra quere que se faga con Raíña Victoria. Primeiro, transformar urbanísticamente ese espacio, transformalo nunha rúa na súa totalidade de plataforma única, exactamente igual que acontece en outras moitas zonas da cidade, e que teña un tráfico de servicios, que por ali podan pasar os residentes no entorno de Campolongo, as persoas que vayamos a comprar, que vayamos ás academias, que vayamos á hostelería, que vayamos aos comercios, o que se chama en Pontevedra o tráfico de servicios, que poda pasar por ali e que ao mesmo tempo teñamos un espacio urbanísticamente rexenerado e non pasen os vehículos e os tráficos que non teñen que pasar, que son eses tráficos de pasada entre a estrada de Sanxenxo e a estrada de Vigo. E, ademais, queremos aproveitar esa obra para abrir o Parque das Palmeiras cara a Raíña Victoria, para sacar a varanda que temos actualmente, facer unha escaleira longitudinal desde o parking hasta a antiga Cámara de Comercio ao longo de toda a rúa e poder facer un acceso, comunicar peatonalmente ambos espacios e que ao mesmo tempo teñamos unha grada e que esa nova plaza reurbanizada poda ser utilizada tamén para eventos públicos os días que se considere oportuno ao longo do ano. Que ten en contra vostede deste modelo? Cal é o defecto, cal é o fallo que ten este planteamento? Que non o propón vostede, simplemente. E agora, pois votan contra. E votan contra porque intenta provocar que o Partido Socialista vote en contra da súa moción para poder sair mañá e decir ai, que malos el PSOE, mira, en el fondo non quere abrir Raíña Victoria, somos los únicos que queremos abrir Raíña Victoria. Se ten o discurso feito desde onte, xa acaba de decir aquí, somos el único partido que se va a demostrar que quere abrir Raíña Victoria. Pode repetir 1000 veces, pero non o quere ninguén, porque os feitos delátano directamente. Por tanto, nos planteamos esa moción dicindo isto que acabo de dicir, esa emenda á súa moción, que di o mesmo que dicía a moción que votamos a favor vostedes e nós no ano 2023, e se é coherente, se de verdade cree na coherencia e cree no consenso, acepte a emenda e terá o voto a favor do Partido Socialista á súa moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Puentes. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Eu antes quedei anonadado e reíme porque hai un mes o señor Domínguez votou en contra da moción de Montecero, exactamente nos mesmos términos, que dando o cuarto punto e ora aquí defendeuna con ahínco a favor. Ali en contra que a favor, creo, non levantou a man, non votou ali. Sí, votou, era solamente eso, que só pasou un mes, non pasou moito máis tempo. Ben, eu, bueno, xa os
digamos que a experiencia e a trayectoria mirando, a veces hai que repasala, porque diste, caramba, igual a ver se vamos estar equivocados unha vez e outra e tal, porque se un mira, pois resulta que todo o que fixemos en Pontevedra, todo, sempre estivo mal, sempre. Eu que non sei como o PP, claro, cambiou de xente, porque senón volvería aquí con aquele bloque que nos bloquea, co xiro á esquerda, e ora ven con Reña e Vitoria. Señor Domínguez, non hai 500 días, hai 5 anos que se fechou Reña e Vitoria. 5 anos, 5 anos son uns poucos máis días que 500, como case 4 veces máis. Case 4 veces máis. E ora ben, creo que se fixera a vez Alfonso XIII e Reña e Vitoria. Alfonso XIII foi pola pandemia, Reña e Vitoria non. O sea, foron os dous a vez polo mesmo motivo. É igual, retorcemos todo e ora resulta que Reña e Vitoria non. Pero que pasaron moitas cousas desde aquela, 5 anos, aunque, en fin, a vida en Pontevedra tranquila, non, e tal, pois pasan moitas cousas, como, por exemplo, que se aprobou neste pleno, por certo, sin ninguna intervención do PP, non dixo nada máis que votar en contra, non sabe por qué, aprobouse un PEMUS, no que supón que teñamos unha zona de baixas emisións que hasta a DXT, a Dirección Xeral de Tráfico, se bateu o cobre para aceptala, en contra do que dixo o PP, de que quería era poñer que a xente tuvera que cambiar de coche para poder entrar en Pontevedra. E temos unha zona de baixas emisións, gracias a Reña e Vitoria e outras medidas, verdad, que hoxe levantala, pois, suporía o que suporía, que pasaron moitas cousas, moitísimas cousas, pero igual, seguimos para atrás. Eu, calquera día, van presentar unha moción polo xiro á esquerda, estou convencido, porque, vamos, xiro á esquerda sí que é algo discrecional, o sea, hasta se podía cambiar. Ora, o da Reña e Vitoria supón cargarse a zona de baixas emisións, ou pode supoñer cargarse a zona de baixas emisións, ni máis ni menos. É que aprobou este pleno, non aprobou a Xunta de Goberno só, que sexa, Claro que aquí se aproban cousas, igual que na Xunta de Goberno anterior, resulta que se aprobou o PEMUS tamén, e despois no pleno, que tuvo unhas consecuencias e demais, despois volvemos atrás, volvemos adiante, como os actos administrativos, que afortunadamente estes son, pois, literatura política, todas estas mocións, o que sexa, afortunadamente, pois, resulta que teñen as súas consecuencias, senón isto sería un cachondeo, ahora decidimos o gozo, pois cambiamos, despois non sei o qué, con todas as implicacións, absolutamente fantástico. Bueno, agarrarse xa o argumento de que hai que levantar o skatepark, entón non facemos nada, porque resulta que, cando se fan festas ou outros actos, hai que levantar as farolas e cambiarlas de sitio. Non sei canto custa, pero se cada custa máis de 12.000 euros. Pero non, aí non, solamente o skatepark, argumentos e tal. E xa a proposta que se fai de modificación xe é absolutamente brillante, non? É dicir, é simplemente por ocurrencia. O sea, tal como está na ordenanza, é con informes técnicos, obrigatorios, preceptivos. Non, agora facultativos. O sea, que se un ten maioría no pleno, ou ten brazos suficientes, chega aquí e dicir, vou a cortar a autostrada, xa está, bota, listo, carajo, e con eso corto, e acabouse. Un pouquiño de sensatez, caramba, un pouquiño de mesura e de sensatez. Que aquí, facultativo, non vai a ser cos técnicos municipais, por certo, dos maiores especialistas do mundo en mobilidade urbana, aquí están faltando ao respeto continuamente, verdad? Pois resulta que non teñen nada que opinar, que va. Non vai a ser que opinen que eso pois está ben para que funcione mellor a cidade ou que sexa, verdad? Pero, entonces, eu non fai falta que anuncie o voto, non vou facer unha de Domínguez de votar máis ou menos, creo que mantemos a coherencia e creo que está claro que mellorou bastante a situación tanto diante do Sánchez Cantón como en Campolongo, como en Eduardo Pondal, mellorou bastante a situación e aparte témolo no PEMUS e demais. Xa non quero pensar as medidas que están no PEMUS que vai haber que ir adoptando progresivamente, porque así o temos, porque senón teremos que obligar a xente a cambiar de coche para entrar en Pontevedra e creo que é bastante máis traumático co que se está a facer. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, yo creo que el señor Mosquera no lee las mociones. Debió leerlas como leí yo la enmienda que presentó el Bloque Nacionalista Galego a los presupuestos de la Diputación. Porque, desde luego, en la moción que venía aquí, decía, la que trajo el Partido Socialista antes,
decía que instara al Ayuntamiento de Pontevedra que haga un parking gratuito en Montecelo. Por lo tanto, ahí sí que podemos votar sin ningún tipo de problema. ¿El Concello de Pontevedra hace cosas bien? Alguna, no muchas, no vamos a exagerar, pero alguna cosa bien claro que puede hacer. Desde luego, mentirle a los pontevedreses para cerrar la calle no fue una cosa que estuviese bien. Señor Mosquera, me lo va a usted por lo menos aclarar. ¿Y que pasaron muchas cosas desde que se cerró Reina Victoria? Sí. Pasó que el Partido Popular, después de 12 años, ganó las elecciones al Concello de Pontevedra. Pasó que el Partido Popular recuperó la Diputación de Pontevedra y pasó que el presidente Rueda ganó su primera mayoría absoluta, la quinta, en Galicia. Por lo tanto, han pasado bastantes cosas. Creo que es importante. Desde luego, lo que no se puede negar es que el señor Lores y el señor Mosquera, a pesar de que mintieron en su momento, tienen la teima de que hay que mantener cerrada Reina Victoria. Y el Partido Popular está convencido de que eso no es positivo para la ciudad. Por lo tanto, aquí hay dos puntos que podemos entender. Ahora, me van a permitir, señores socialistas. Fuimos los primeros en presentar una moción sobre Reina Victoria. Usted hace como Pedro Sánchez. Hay un Pedro Sánchez antes de ser presidente y un Pedro Sánchez que dice las cosas cuando es presidente. La primera moción que presentó el Partido Popular, presentó 4, pero en el mandato anterior, no tengo tantos mandatos como el señor Mosquera, pero todavía tengo memoria, las presentó el Partido Popular. Y las presentó el Partido Popular en este pleno y usted votó en contra de reabrir Reina Victoria. ¿Por qué estaba usted en este pleno? Es más, le voy a recordar, porque usted tiene una memoria muy frágil, formaba usted parte del gobierno municipal que cerró Reina Victoria. ¿O no se acuerda? Claro, es que me parece que es un poco de intentar olvidar. ¿O usted solo cuenta desde que empieza este mandato? Y los mandatos anteriores no le valen para nada. 4 veces la trajimos a pleno, 4 veces votó usted en contra. Y de repente, al principio de este mandato, cuando el señor Puentes y el Grupo Socialista todavía tenían algo de criterio y no se rindieron a los presupuestos de Lores, trajeron una moción que intentamos ver que podía ser de cierto consenso y la votamos a favor en aras de intentar reabrir Reina Victoria. ¿Qué hicieron ustedes cuando tuvieron la oportunidad de abrir Reina Victoria? No hicieron nada. Pidieron un estudio de tráfico. Por lo tanto, ya, bueno, pues vamos a presentar aquí lo que realmente queremos y lo que realmente es bueno para los pontevedreses, o es lo que nosotros entendemos. Porque lo que entienden ustedes no lo sabe nadie. Porque votaron 4 veces en contra. Luego llegaron a la campaña electoral y dijeron que le iban a abrir, para sorpresa de todos, sobre todo de los que con cierta ironía seguían los procesos electorales. Después usted, digo aquí, dijo que era el primero en abrirla y nosotros la apoyamos. Y ahora resulta que no quiere abrirla. No es una exigencia, como tampoco es una exigencia traer el mercadillo al centro. Pobres aquellos que confiaron en ustedes del Partido Socialista para abrir Reina Victoria. Pobres aquellos que confiaron en ustedes para traer el mercadillo al centro, porque ya han visto lo que ha hecho usted, mentirles a la cara descaradamente. Por lo tanto, nosotros no podemos apoyar una enmienda que se basa en que vamos a hacer un estudio de tráfico y después del estudio de tráfico ya veremos. Desde luego, es una absoluta falta de lógica. El Partido Popular quiere reabrir Reina Victoria. Lo ha dicho, lo diremos, y siempre hemos votado a favor de esta situación. No como ustedes, que en el mandato anterior, cuando, por cierto, formaban ustedes parte del gobierno municipal que cerró Reina Victoria, votaron 4 veces en contra. Pero usted a lo mejor es que solo es concejal desde el año 23. Ya se olvidó de los mandatos anteriores y de lo que votaba. Pero bueno, los socialistas todos sabemos que tienen memoria corta y no voy a entrar en debates que luego nos calentamos y me manda Martín callar. Entonces, lo que vamos a hacer es, desde el Partido Popular, pedimos la reapertura de Reina Victoria. Lo que queremos es que Reina Victoria se reabra como estaba antes, para que mejore el tráfico. Lo que queremos es lo que quieren la mayoría de los pontevedreses, y lo que quiere usted no lo sabe nadie. Por eso traemos esta moción al Pleno, por eso queremos que el Ayuntamiento de Pontevedra reabra y por eso queremos devolver las competencias al Pleno. Desde luego, no creo que no haya, señor Mosquera, ninguna decisión plenaria que no tenga informes técnicos y que lo avale. Está claro que aunque haya una decisión plenaria, si tiene informes técnicos en contra, desde luego probablemente no se puede ejecutar. Nosotros siempre vamos de la mano de la legalidad y de las decisiones técnicas en ese sentido. Por lo tanto, creo que desde el Partido Popular queda claro lo que queremos. Creo que desde el Bloque Nacionalista Galego se sabe exactamente lo que quieren. Lo que no sabemos es lo que quiere el Partido Socialista, que yo lo que creo que quiere es ir intentando engañar a la gente una y otra vez, pero creo que 2 veces no se le va a engañar. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra.
Moitas gracias, señor alcalde. O Partido Socialista quere que vostede vote a favor da emenda que lle presentamos á súa moción e terá o voto a favor da moción enmendada para poder, efectivamente, reabrir Raíña Victoria, pero nesas condicións humanas, razonables, e que, insisto, é o que todo o mundo quere. Pregúntelle aos veciños de Campolongo se queren ter a Praza de Galicia como a tiñan antes e a Avenida Augusto García Sánchez como a tiñan antes, ou prefiren que eles que residen ali podan acceder ás súas vivendas, podan acceder aos seus garaxes, que a xente que ten ali negocios poda recibir os clientes a través da Rúa Raíña Victoria, pero non todos eses tráficos que non paran en Campolongo, que non compran ni consumen no comercio e na hostelería local e que non ten sentido que atravesen Raíña Victoria nin a Praza de Galicia nin toda a zona de Campolongo. Por tanto, sexa coherente e vote a favor do mesmo, insisto, que votou no ano 2023. Ofrezo incluso, se quere, modificar a emenda. A ver se o problema é iso. Podo poñerlle que baldearemos 3 veces ao día a Rúa Raíña Victoria. E se está de acordo, pois eu meto na emenda e xa está, non pasa nada. Vale? Pode facelo. E eu baldeamos 3 veces ao día a Rúa Raíña Victoria se cree que esa é a solución para poder chegar en aras do consenso, para poder chegar a un entendemento. Non? O problema, insisto, non é ese. O problema é que vostede quere só facer polémica, ruído e política con Raíña Victoria. Non busca ningún consenso e non busca ningún entendemento. Non? E reitero que lle dixen, o primeiro partido que trouxo a este pleno neste mandato, como dixen antes, Raíña Victoria, foi o Partido Socialista. E foi cando se debateu por primeira vez esa proposta do Partido Socialista para Raíña Victoria. O PSOE no anterior mandato votoulle en contra as súas mocións, efectivamente, porque, como lle dixen, non estamos de acordo con o que vostede propón para Raíña Victoria. Nós non estamos de acordo con que por ali haxa un fluxo de tráfico innecesario polo centro da cidade. Por tanto, votamos en contra daquela, claro que sí, e dixen, e somos coherentes con esa postura desde o primeiro momento, non? Pero, insisto, se quere consenso, teno na moción que xa votamos a favor xuntos no ano 2023 e que novamente lle emendamos agora, non? A vostede parecelle pouco o estudio de viabilidade, o estudio de tráfico que se aprobou no orzamento municipal, que consensuamos co Bloque Nacionalista Galego e consensuamos co Goberno Municipal. Pode tomalo a chirigota e pode tomalo a choteo, como se toma as divisións internas dentro do seu grupo municipal, para que nos riamos e pareza que aquí non pasa nada e que todo está maravilloso e fantástico, pero o problema teno vostede na casa, non o temos nós. Non? E o estudio de tráfico, efectivamente, pois a vostede parece unha tontería, a nos parecenos importante. Primeiro porque nos vai dicir como se ten que comportar a mobilidade non son Raíña Victoria, en todo o entorno da Rúa Raíña Victoria, na Rúa dos Palamios, en San Roque, no Campo da Torre, en toda esa zona. En segundo lugar, porque se vai abordar tamén toda unha urbanización, unha humanización dese entorno que os veciños levan moito tempo reclamando, que a nós tamén nos parece interesante e que, ademais, é coherente co feito xa no mandato anterior polo Partido Socialista nesta zona da cidade. Non? E, insisto, podelle parecer pouco, eu tamén iría máis, a postura do Partido Socialista, a de máximos non é esa. O que pasa é que nós sí que traballamos polo consenso. E este foi o punto de entendemento entre dous partidos que pensan diferente sobre Raíña Victoria, que é o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. E foi o punto de consenso que, cedendo e chegando, buscando de verdade ese punto de consenso, puidemos chegar para que a cidade tivese orzamentos, que é o máis importante que lle pode pasar a esta cidade, facendo tamén coherentemente o que fixemos o ano pasado, que cando hai entendemento e cando hai vontade de chegar a acordos, pódese chegar. Que pasaría se estivese vostede na nosa posición? Simplemente castigaría a cidades en orzamentos, porque novamente a vostede non lle interesa que a cidade teña orzamentos. A vostede o único que lle interesa é poder chegar á alcaldía a costa de que a cidade estea o peor posible cada día. Nós non participamos desa política, nós non somos o Partido Popular, afortunadamente, e nós non vamos a estar nesa postura nunca, porque nós o primeiro que queremos é que a cidade funcione, a cidade vaya ben e se respeten as maiorías que saíron das eleccións municipais. E vostede non ten maioría absoluta, afortunadamente para Pontevedra e para todos os pontevedreses. Non? Por tanto, tome ese choteo que queira, pero o que podemos preguntar é que conseguiu vostede para Raíña Victoria durante estes 2 anos? Que conseguiu vostede para Pontevedra durante estes 2 anos de mandato municipal? Que conseguiu negociar, que conseguiu consensuar, que conseguiu... Non conseguiu nada. Por tanto, se o estudio de mobilidade que o Partido Socialista conseguiu nesta negociación de orzamento lle parece pouco, como calificaría o que conseguiu vostede? Porque nada. Absolutamente nada. E con respecto á feira, home, señor Domínguez,
Insisto, mire a modificación de crédito que lle votou a favor ao Bloque Nacionalista Galego e pregúntese onde está a feira, nesas condicións que vostede lle puso ao Goberno para aprobar aquela modificación de crédito no seu momento. Non, sexa coherente con vostede mesmo, non faga o ridículo e non nos provoque vergoña allea con cada intervención que fai neste pleno, por favor. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Mire, houve un señor candidato do Partido Popular que se presentou en un concello sumamente importante dicindo que se iba a cargar todas as restriccións de tráfico que naquel momento chamaban Madrid Central. Foi o señor Almeida. E resulta que pasou despois? Pois pasou despois que chamou Madrid 360 e endureceunas extraordinariamente en relación ao que era Madrid Central. Esos son feitos obxectivos que están aí. Claro. Por qué? Porque resulta que se non o facía, os barrazos que iban caer da Unión Europea eran guapos e xa estaban en marcha. Vale. Entonces, con respecto a Reina Vitoria e outras medidas que se adoptaron, a postura do PP, e non só do PP, sempre foi a mesma. Se se adopta unha postura por parte do Concello, por parte do Goberno, e resulta que non hai quen proteste, entonces cala e deixa pasar. E se hai quen proteste, dá igual que sea un 50 ou medio, pois entonces é o adalid de opoñerse. Sempre tuvo moi claro o modelo. O PP sempre tuvo claro, tan claro como que levou ao xulgado. Hoxe temos que escoitar os camiños escolares cando o propio Tonucci veu aquí a dicir que ese modelo había que superalo. Pero da igual. Da igual, quedamos alá hai 15 anos, hai 20 ou 50, da igual. Sempre tuvo moi claro o modelo, en contra, totalmente en contra e punto. Pois eso, que pasaron moitas cousas, e o señor Almeida prometía que se iba a cargar Madrid Central, pero obviaba, non sabía que eso estaba no Tribunal de Xusticia da Unión Europea. Vale, en este caso, ustedes non saben ou non queren saber, ou non leron, que está no PEMUS, e que hoxe temos unha zona de baixas emisións con todas as da lei, polo tanto, as subvencións por aí non van ter problema, etcétera, que outras cidades están sudando, gracias a estas medidas. E, digo claramente, se algún día, Dios non lo queira, pero bueno, chegan ustedes a gobernar, vai a manter Reina Vitoria, porque senón vai ter que dicir aos ciudadanos, se abro Reina Vitoria, teño que prohibir que os coches que non teñan etiqueta eco non entren na cidade. Diga eu claramente, vai ter que dicir, lle gusta ou non. É igual o pensa, para que ele igual o pensa, igual pasa como Almeida e mire, non chamolle de nome, pero voulle poñer moito máis, porque ten moitísimo máis, están ampliando, non? O 360 con respecto a Madrid Central. Entendes? Porque as cousas teñen consecuencias, e xa pasaron cousas, e pasan. Entón, claro, non vaya a ser que teña que devolver os millóns da zona de baixas emisións, non vaya a ser que cae un barrazo por outras cousas, non vaya a ser. Entón, con esta alegría, xa digo, para min isto, por desgracia, forma parte da literatura política. Aquí declaramos o que sea, con, afortunadamente, consecuencia práctica ninguna. Afortunadamente, porque senón isto sería caótico. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Domínguez, ten a palabra para rematar. Para cerrar rapidamente, ojalá algún día Pontevedra tenga un alcalde como es el señor Almeida, gran amigo mío además, ojalá. Tengo que decir, que creo que hay dos posiciones muy claras, la de Lores de cerrar Reina Vitoria o la del Partido Popular abrir Reina Vitoria. Creo que hay dos modelos. Y luego hay unos que no saben muy bien lo que quieren hacer. Y yo me pregunto, ¿el Partido Socialista qué ha conseguido en Reina Vitoria en estos 2 años? Nada. ¿El Partido Socialista qué ha conseguido para el mercado llevarlo al centro? Nada, absolutamente nada. Eso sí, ha facilitado presupuestos a cambio de nada. Pues nosotros creo que no es el modelo a seguir. Creemos que es importantísimo abrir Reina Vitoria. El señor Mosquera no dice toda la verdad, vamos a decirlo así. La reapertura de Reina Vitoria no implica que se vaya al traste todo el PEMUS, se puede hacer de otras fórmulas. Y lo sabe usted perfectamente. No vayamos por ahí. Eso se puede hacer de muchas maneras. Se puede abrir Reina Vitoria, se puede hacer un PEMUS de otras características. De hecho, desde el Partido Popular no tengo la mínima duda desde el Partido Popular que la reapertura de Reina Vitoria sería beneficiosa para toda la ciudad y estoy seguro que ese informe de tráfico que ha encargado el Partido Socialista no va a aclarar nada.
Por lo tanto, desde nosotros no aceptamos la enmienda, vamos a estar en contra de la enmienda y pasamos a votar. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Sometemos o punto A emenda primeiro. a votación. Primeiro votamos a emenda. É do PSOE, deles, do PSOE. Bien. Pois sometemos a emenda a votación. Votos en contra da emenda do Partido Socialista. 19, non sei. Están todos. 20, abstención ninguna, votos a favor, 5, rexeitase a emenda e pasamos a votar a moción. Votos en contra da moción, 9, abstencións, 5. Votos a favor, 11, apróbase por maioría. E pasamos ao punto número 6, ratificación tamén da inclusión por urxencia, sin problemas. Non hai urxencia, non sei. Non é? É o que teño aquí. Espera que teño que poñer as gafas porque non as vexo. Non vexo. Onde teño as gafas, tío? Sempre vexo as gafas. Aquí. Proposición do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE relativa á ampliación e mellora do complexo deportivo Manolo Barreiro e a adaptación de novos equipamentos deportivos nos centros educativos da Xunqueira. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Incentivación Sociocultural na sesión do 10 de abril de 2025 ditaminou favorablemente a proposición do Grupo Municipal do PSG-PSOE relativa á ampliación e mellora do complexo deportivo Manolo Barreiro e dotación de novos equipamentos deportivos nos centros educativos da Xunqueira, cos votos a favor dos grupos do Partido Popular e do PSOE e a abstención do BNG. Moitas gracias. Grazas, señor secretario. Señor Fariña Casanova, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bo día a todas e a todos. Interveño aquí en nome do Grupo Municipal Socialista para defender a proposición registrada o pasado 1 de abril na que propoñemos a ampliación e mellora do complexo deportivo Manolo Barreiro e a dotación de novos equipamentos deportivos nos centros educativos da Xunqueira, concretamente no CEIP Xunqueira 2 e no IES Xunqueira 1. Como ben saben, o complexo deportivo Manolo Barreiro é un dos centros deportivos máis importantes da cidade, tanto en extensión como en número de usuarios. A maioría, nenos e nenas que acoden a diario a practicar o deporte que lles axuda a manter unha vida activa e saudable. Atópase ubicado entre o campus universitario da Xunqueira e o espazo natural da Illa das Esculturas. Consta actualmente de 2 campos de fútbol 11 e outros 2 de fútbol 8. Dotación que, ademais de presentar importantes necesidades de mantemento, se ten quedado desfasada para a demanda actual. Se nos centramos na demanda, contamos únicamente os clubes de fútbol que teñen asignados estes campos como zona de adestramento regular, son máis de 1000 os e as deportistas que empregan as instalacións de xeito habitual. Se a isto lle sumamos outros feitos, como é o aumento na demanda de uso deste complexo deportivo por cada vez máis equipos e máis clubes, ou a falta de máis espazos útiles para poder adestrar e competir non só en fútbol, senón tamén noutros deportes que precisan de herba, como poden ser o rugby ou o béisbol, isto fai que a oferta de instalacións deportivas deste ámbito non sexa suficiente. Se nos centramos no mal estado de mantemento, e para iso queramos usar unhas pequenas fotografías, este é o estado do campo de fútbol Manolo Barreiro 1, de fútbol 11, no que as liñas están xa levantadas. Se vemos o de fútbol 8 directamente xa non hai liñas. E se vemos o de fútbol 8-2, o que temos en vez de liñas son acordeóns. O estado de mantemento é totalmente deficitario. As malas condicións nas que se atopan algúns dos terreos de xogo, especialmente os de campo de fútbol 8, os empregados polos nenos e nenas de minoridade, dificultan enormemente a práctica deportiva e supoñen un alto risco de lesión, como demostra o feito de terse incrementado de xeito notable nos últimos tempos o número de sucesos deste tipo, chegando a haber incluso protestas públicas por partes de pais e nais
que deberían facernos sentir vergoña. Isto pasou en febreiro deste ano, en febreiro de 2025. Isto fai que non só a oferta sexa insuficiente, senón que sexa de mala calidade e incluso perigosa para os nosos fillos e fillas. Falando de fillas, parece mentira que nun concello no que tanto se defende a igualdade, cousa da que coido todas e todos os que estamos aquí, estamos moi orgullosos. As nosas fillas non teñan onde cambiarse porque as instalacións deportivas non están aínda adaptadas ao afortunado e sobresaínte incremento de nenas e mulleres que practican estes deportes eternamente masculinizados. Supoño que a nosa concelleira de Deportes, a que é tamén de Igualdade, terá detectado esta eiva e estará en trámites de arranxala. Fronte a todas estas necesidades, a zona na que se ubica o complexo deportivo Manolo Barreiro presenta unha grande oportunidade. A existencia nas súas inmediacións dos colexios e institutos da Xunqueira, que contan con instalacións deportivas amplas, aínda que mal conservadas e claramente infrautilizadas. Consideramos que, coordinando ambos equipamentos, lograríase cun mesmo investimento solucionar dúas necesidades. Por unha banda, dotar os centros educativos de instalacións deportivas modernas e axeitadas que sexan usadas, isto é importante, en exclusiva polos colexios en horario lectivo de actividades extraescolares, e, por outra banda, ampliar os terreos de xogo do Manolo Barreiro usando os campos do CEIP Xunqueira 2 e do IES Xunqueira 1 en horario non lectivo e sempre que os colexios non o necesiten para as súas actividades regulares, en función das condicións marcadas polos respectivos consellos escolares. Por todo isto, dende o Grupo Municipal Socialista, propoñemos dúas liñas de actuación. A primeira, instar ao Goberno Municipal a renovar con carácter urxente a herba artificial e demais equipamentos dos terreos de xogo dos dous campos de fútbol 8 e do campo número 1 de fútbol 11, construir novos vestuarios para que as nenas e mulleres podan empregar estas instalacións en plena igualdade cos nenos e os homes, cubrir as gradas de público dos dous campos de fútbol 8, demanda moi repetida por todos os pais e nais que ali van, mellorar e programar con carácter regular o mantemento do terreo de xogo e todos os campos deste complexo. E, por último, noutra banda, instar o Concello e as Consellerías de Deporte e Educación en relación ás instalacións deportivas dos colexios e do instituto, a acordar, xunto cos respectivos consellos escolares, as condicións para a cesión ao Concello do uso fora do horario lectivo e das actividades extraescolares destes centros, destes campos de fútbol de terra cos que contan actualmente. Por outra banda, construir nestes terreos sendos campos de herba artificial de última xeración, no CEIP Xunqueira 2 un campo habilitado para fútbol 11, fútbol 8, rugby e béisbol e no IES Xunqueira 1 un campo de fútbol 8. Desta maneira, incrementar así estes novos campos a oferta de horas de adestramento e competición para o complexo Manolo Barreiro. En caso de que isto se aprobe, dar traslado do presente acordo ás Consellerías de Presidencia, Xustiza, Deportes, Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, así como aos diferentes grupos con representación no Parlamento de Galicia. Desta maneira, obteríamos máis instalacións educativas, máis recintos e oferta deportiva, máis igualdade para nenas e mulleres, 10.000 metros cuadrados para novo espazo educativo e deportivo e 30.000 metros cuadrados para adestrar e xogar no complexo Manolo Barreiro. Como sei que no pasado o Partido Popular presentou algo parecido, pero que quedaba bastante máis corto, porque o único que pedía era a mellora do mantemento, coido que estará de acordo e que apoiará esta moción. Entendo que o BNG, tendo en conta que a concelleira, repito, a concelleira de Deportes tamén o é de Igualdade, terá esa, non sei como dicilo, esa sensibilidade, non sei a palabra, para votar a favor tamén desta moción. Por lo cal, espero que sexa aprobada por unanimidade e nada máis, e moitas gracias. Señor Fariña, señora Gulías Torreiro, ten a palabra. Moi bo día de novo a todas. Pois sí, señor Fariña, imos votar a favor
non vamos a descubrir as nosas intimidades, xa o sabían porque xa falamos, entonces xa sabían que íbamos a votar a favor desta moción. Bueno, ben, dito isto, imos a votar, ou permítanme facer algunha matización ou algún apunte. Fíxese, no punto 1 non temos ninguna dúbida de votar a favor porque, de feito, xa existe un expediente de contratación iniciado para a reposición desa herba que efectivamente está en malas condicións, dese céspede, perdón, por un importe de 142.937,84, polo tanto xa iniciado ese expediente, ese contrato de suministro, imos a proceder a facelo no tempo, na maior brevidade posible. En canto o de construir novos vestiarios e demais reformas, fíxese, tamén temos encargado xa un proxecto e ese é o motivo, un dos motivos fundamentais de votarlle a favor, un proxecto básico e un proxecto de execución que conta xa con unha memoria descriptiva e un programa de necesidades nas instalacións deportivas, precisamente nesa mesma área que vostede menciona, e aí se contempla a reorganización tamén dos vestiarios para dotar de vestiarios femininos. Permítame pisarlle seguro chascarrillo, señor Juncal. É unha pena que nos 4 anos anteriores, cando vostedes levaban deportes e igualdade, non se entenderan vostedes e non tiveran, como dicilo, esa sensibilidade de impulsar ese tipo de proxectos. En segundo lugar, e aí é onde estivemos falando, e agradezolle a disposición e a vontade de diálogo. Eu, como ben sabe, señor Fariña, estivemos vendo, porque temos algunha matización ao respecto do segundo punto, gustaríame enmendar in voce e engadirlle, se teñen a ben, no punto 2 da súa moción, no apartado B, engadirlle ao final construir nestes terreos en dos campos de herba artificial de última xeración, no CEIP Xunqueira 2, un campo habilitado para fútbol 11, fútbol 8, rugby, béisbol, e no IES Xunqueira 1, un campo de fútbol 8, engadirlle ou outras modalidades deportivas. Porque sí que é certo que estamos vendo a posibilidade e falando con algúns clubes e cos técnicos, técnicas, vendo a posibilidade de abrir estes terreos a outras modalidades, porque en fútbol pois temos instalacións deportivas o mellor non tan céntricas como Manolo Barreiro, pero suficientes. Estamos construindo un campo de fútbol en Salcedo e temos horario amplio ou posible para esta modalidade, para o fútbol. Entonces, podemos tamén traballar ou ver as posibilidades de falar de unha pista curta de atletismo, dun espacio para patinaxe, é dicir, algunhas outras cuestións que podemos compatibilizar, e estou segura que chegaremos a estes acordos, porque non hai problema. Como lle digo, voto favorable, gustaríanos expor estes proxectos que digo xa están iniciados, xa están en marcha de reorganización do espazo deportivo público do Manolo Barreiro e tamén do CEIP Xunqueira 2 e 1, coa comunidade educativa, cos clubes, cos partidos, como non podía ser de outro xeito da oposición, e estou segura que chegaríamos a un acordo, máis nada. Grazas, señora Gulías. Non me apaga isto. Señor Juncal Peñas, ten a palabra por alusión. Que sorpresa. Moitas grazas, señor alcalde. Señora Gulías, eu, de verdade, agradezo moitísimo que se adiante meus propios argumentos. Eso o que quere dicir é que hai un grupo aquí político que mantén a súa coherencia dende o último mandato ata este, un concelleiro que sigue defendendo exactamente o mesmo dende o último mandato a este, e hai outros dos grupos políticos que van defendendo unha cousa ou a contraria en función do que lle interese políticamente. Dito o cual, señora Gulías, eu hoxe non lle iba a interpelar en absoluto, pero xa que me alude, pois aí lle vai a miña resposta. Señor Fariña, nos imos votar a favor, evidentemente, desta moción. Agora, ten vostede un papelón nese grupo municipal que non o querría eu para min.
Porque, mire, se vostede mira a súa dereita, aí hai 3 concelleiros, vou excluir a señora Hermo porque non era concelleira nese mandato, que votaron en contra sistemáticamente a todas e cada unha das propostas que vostede fai neste documento. Isto foi así durante un mandato sistemáticamente, pleno tras pleno. Eu voulle facer, ademais, unha recomendación e ata creo que lle vou facer un favor. Mire, este é o programa electoral do Partido Popular. Podemos quitarlle a foto de Rafa Domínguez se vostede se sinte máis cómodo. Este é o programa electoral do Partido Popular para as eleccións municipais do ano 2023 e, ademais do programa electoral, van aquí adxuntadas tamén en toda esta documentación todas as mocións que presentou o Partido Popular este concelleiro na materia de deportes no último mandato en a que vostedes, insisto, vostede non que non estaba, pero vostede non é un extraterrestre que caiu agora de repente no pleno e vostede xa estaba afiliado no Partido Socialista e xa facía vostede os seus pinitos internos no Partido Socialista, non? Porque eu creo que, ademais, vai a aforar traballo. Vostede o que ten que facer é, con esta documentación, cambiarlle o membrete logo do partido, poñer o Partido Socialista, cambie tamén o cabezado, poña o seu nome, e así aforres o traballo durante todo o mandato. Agora, eu creo que a máis lista dese grupo municipal, a máis hábil políticamente falando, é a señora Blanco. Mire, a señora Blanco empezou neste mandato tendo para sí as competencias de deportes no grupo socialista. Cando fixeron vostedes a esa reorganización interna que nos teñen acostumbados a señora todos os mandatos, cando a señora Castro vaise ao Parlamento de Galicia, asegurando antes, por se acaso, a concellería aquí non vai a ser, a señora Blanco o que fixo foi, sabendo, prevendo os papelóns que iba a ter que perpetrar neste pleno, pois pasarlle a vostede o marrón de presentar pleno tras pleno mocións xa debatidas e presentadas polo Grupo Municipal do Partido Popular que vostedes votaron en contra. Mire, aquí só hai dúas opcións, señor Fariña. Ou ben vostede vai por libre, cousa que eu recomendo e faría vostede ben, e defende, sen consultar co Grupo Municipal do Partido Socialista, todas estas mocións as presenta ás súas costas, cousa que, insisto, eu lle recomendo, porque seguro que vai estar moito máis atinado que no mandato anterior, ou os 3 concelleiros que ten vostede á súa dereita, o que fixeron o mandato anterior foi plegarse aos intereses do concelleiro de Deportes nese momento e voceiro do Partido Socialista, poñendo o partido por diante dos intereses dos pontevedreses do deporte local. Elixa vostede a historia que máis lle guste. Elixa vostede que quere ser. Se quere ser, como fixeron os seus compañeiros, un concelleiro que se pliega aos intereses do partido ou se vai seguir vostede presentando mocións positivas como esta para os pontevedreses. Insisto, eu lle deixo, se quere, despois do pleno, todas estas mocións que presentamos, que seguro que lle vai moitísimo mellor nos anos que quedan de mandato. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas. Señor Fariña. Señor Fariña Casanova, ten a palabra. Bueno, a ver, por partes. O primeiro, congratularnos todos da información que nos acaba de trasladar a Concelleira de Deportes, de que se vai a cambiar a herba, non dixo de que campos, supoño que será dos 3. Da reorganización dos novos vestuarios. Perfecto. Nada que dicir. En canto a emenda, por suposto, xa estaba falado, como vostede quiso que todo o mundo soubera, acéptase sen ningún problema. Señor Juncal, eu non lle quero quitar a foto ao señor Domínguez. De feito, cantos máis anos este o señor Domínguez nesa foto, mellor para toda Pontevedra. Para toda Pontevedra, porque teño moi claro que o señor Domínguez non vai a ser alcalde de Pontevedra. Outra cousa é se vostede quere sacar a foto do señor Domínguez. Eso non o teño tan claro. Dende que eu estou neste pleno, vostede, cada vez que tivemos que debatir, o único que fixo foi debatirme do mandato anterior. Falamos do que queira do mandato anterior, por certo. No mandato anterior, os señores e do que fala o señor Fernández, si arranxou un campo. Por certo, na súa moción que di que é exactamente a mesma, que estamos copiando unha moción, igual é que a señora Otero non lle enseñou a ler. Igual o problema está aí. Resulta que esta moción pon ampliación e mellora do complexo deportivo Manolo Barreiro e dotación de novos equipamentos. A súa, o único que falaba era do mal mantemento do Manolo Barreiro. Non é un tema xa debatido.
eu creo. Bueno, non sei, se vostede quere seguir falando do mandato anterior, o sitio non é aquí. Chame vostede o señor Fernández, tome un café con él e falará do que queira do mandato anterior. Eu vim aquí a facer propostas en positivo, a ver se vostede ten o papo de facer o mesmo. A máis e moitas gracias. Moitas Moitas grazas, señor alcalde. Señor Fariña, home, se vostede de 5 anos, case 6, que levou de concelleiro, ve meter aquí unha sola moción, cando non sei nin cantas presentei, pois, home, sí, moi ben. Para vostede toda a razón do mundo. Eu teño aquí, polo menos, 10 ou 12 propostas, mocións, propostas que levamos a comisións, propostas que fixemos no programa electoral que foron públicas, mesmo fixemos tamén unha mesa de debate tamén falando do tema dos vesteiros femeninos, do deporte femenino, no que participaron deportistas como Antía Chamosa, xente do mundo do deporte como Charo Castro, que seguro que vostede a coñece, en a que se puxeron nesa mesa de traballo moitas destas problemáticas en riba da mesa. E nós tamén dixemos, por exemplo, redactar un plan director de instalacións deportivas municipais, actualizar a ordenanza regulada de instalacións deportivas. O digo para que vaya notando por se quere seguir presentando mocións nos próximos meses. En fin, señor Fariña, eu, por certo, xa que vostedes están sempre con este rollo dos líos internos, ademais, teñen vostede tamén que falar. Pero, bueno, eu a min, a foto do señor Domínguez, que sigue estando moitísimo tempo, eu estou agradecidísimo ao señor Domínguez que confiara en min como fixo nas últimas 2 eleccións, eu estou comodísimo co señor Domínguez de candidato e de líder. Igual de cómodo, ou máis, bastante máis, que o que estaban os 3 que ten aí á dereita co señor Fernández e xa vimos todos o que pasou. O digo porque vostedes son moi amigos de falar dos demais sen limpiar a casa propia. Dito cual, señor Fariña, de verdad, eu quero falar, eu falo do mandato anterior non porque eu non teña ideas, é que todas as mocións que nos presentamos poden ser exactamente as mesmas que se presentaron no mandato anterior. E todas as mocións que vostedes presentan sistemáticamente son as mesmas mocións que presentamos nós e que vostedes, foron vostedes os que votaron en contra. Non me riña a min. Dígalle vostede ao señor Puente, a señora Blanco e a señora Rey que por que votaron en contra. Pregúntenlles a eles. Eu pregúntelle tamén ao señor Fernández. Eu podo tomar un café co señor Fernández cando queira. Pero imagino que vostedes no Partido Socialista, que isto é unha cousa, unha maravilla de relación, imagino que vostedes poderán tomar e tomarán café diariamente case co señor Fernández, non? Porque son así vostedes de guais. Dito cual, señor Fariña, imos votar a favor, imos deixar aquí o debate, de verdad, eu lle volvo a insistir que se quere levar as mocións do Partido Popular ao Pleno, eu llas deixo encantado da vida. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Juncal. Señor Fariña, ten a palabra. Vale, só para pechar brevemente, voulle agradecer 2 veces, non unha, 2 veces. A primeira polo voto a favor e a segunda polas mocións, porque vostede, xa sabemos o que ten que traballar agora, non as vai a presentar. Entón, pásemas que xa as presento eu. Moitas gracias, non máis nada. Pois moitas grazas aos dous. Sometemos o punto a votación. Ela fixo unha especie de emenda en boche para que quede claro. Sí, pero creo que admiteu, non? Sí, pero cal é o texto? Cho pasamos despois, que non está. Que constar en acta. Ten que constar no vídeo. A ver. Engadir aí, a ver. Sí. En vez de punto y final, coma, o outras modalidades deportivas, punto final. Outras modalidades deportivas. Ben, sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta ninguna. Amenda. No, a amenda está admitida. Sí, pero con ela. O vídeo que consta. Abstención ninguna, votos a favor, 20 todos, 24, apróbase por maioría. E pasamos ao último punto da orde do día, que dice, este sí que hai que ratificar a ausencia por parte do viceportavoz do Partido Popular ou viceportavoz voceira. Sí. Por todos. Aprobamos a urxencia.
Ratificación da súa inclusión. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á humanización da Praza da Capela de San Amaro. Hai que dictarme, a pesar de iso. Dictarme a maiores. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. En relación á proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á humanización da Praza da Capela de San Amaro, este asunto ditaminouse favorablemente na sesión da Comisión de Mobilidade, Infraestructuras e Obras e Servicios do 15 de abril de 2025 con votos a favor dos grupos do Partido Popular, do PSOE e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rey González, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bos días a todos e a todas. Primeiro, quero agradecer o voto favorable do Grupo Municipal PSOE a esta moción, así como recoñecer a boa disposición do BNG, esperando que finalmente tamén se sumen co seu voto positivo no pleno de hoxe, a pesar da súa abstención na comisión. Confío en que esta proposta veciñal acade a unanimidade dos tres grupos municipais. Hoxe traemos a este pleno o sentir maioritario dos veciños e veciñas da contorna de San Mauro, que veñen de constituír unha comisión veciñal co claro obxectivo de recuperar e humanizar a praza da Capela de San Mauro. Trátase dun espazo que non é só físico, de gran valor histórico, patrimonial, cultural e emocional. É un lugar que fala da memoria do barrio, de tradicións e sentimentos. Esta praza é o corazón espiritual, o símbolo de San Mauro, onde se atopa dende hai tempos inmemoriables o seu cruceiro, a insignia da plaza. Un cruceiro de tal importancia cultural que o mesmo Castelao chegou a dibuixar. Por desgraza, este cruceiro leva sufrindo danos ao longo do tempo, a causa dos pequenos golpes dos coches. A día de hoxe atópase nun estado preocupante e grazas novamente á labor veciñal que o recolleron e o guardaron para podelo arranxar unha vez máis, ocupe o seu lugar diante da Capela de San Amaro, a súa praza. Daí que os veciños organizasen e constituísen a comisión veciñal para impulsar a iniciativa que permita dignificar a plaza. A proposta que traemos é sinxela pero vital para o barrio. Queremos que a plaza sexa humanizada e para iso debe de contar con bancos, papeleiras, luces LED e, sobre todo, o cuidado que se merece. Non estamos a falar dunha gran obra, senón dunha intervención que permita devolverlle ao barrio o seu lugar de encontro e celebración. Esta moción nace dende abaixo, ca participación cidadana real, que son os veciños, e por iso creemos que debe de contar co apoio de toda a corporación municipal, sin excepcións. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular instamos o Goberno Municipal a que chegue un acordo coa titularidade dos terreos e que traballen da man a Administración e a veciñanza e mellorar a vida do barrio. Remato xa recalcando o noso compromiso ca Praza da Capela de San Mauro e cos veciños e veciñas, que simplemente piden o que é de xustiza, que este espacio teña o cuidado que se merece. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Rey González. Ten a palabra a señora Blanco Rial. Xa. Bueno, moi bo día, moitas grazas, señor alcalde. Teño a voz un pouco tomada por razóns obvias. Dalle a noraboa ao Pontevedra Club de Fútbol, señor Juncal, por alusións. De verdade que voto moitísimo de menos non poder levar deportes para poder, por o mínimo, contestarlle a vostede. Eso sí, por favor, rógolle que non me copie, porque esta frase que repitiu hoxe ata 3 veces teño apuntada de que nos vai a dar as mocións feitas por vostedes, díxella eu ao señor Pablo Fernández o mandato pasado. Bueno, a ver, que non pasa nada, que eu ya presto, pero vamos, está clarísimo que me copiou claramente. Ben, non pasa nada. En todo caso, está clarísimo, quedounos clarísimo que o concelleiro que máis traballa, bueno, a señora Pardo tamén, do Grupo Municipal e o señor Juncal, con todo o traballo que ten feito, eu rogaría ao Grupo Municipal do Partido Popular, porque non por nada, porque son das que penso que a oposición ten que estar forte, porque a nosa labor é moi importante, que é a labor de fiscalización da acción do Goberno Municipal. Entón, eu rogaría un traballo interno do Grupo Municipal do Partido Popular que, dende esta bancada, polo menos deste lado do Grupo Municipal Socialista, non acabamos de ver. E por que digo isto? Porque nos vamos a votar que sí a esta moción. Claro que sí, como non vamos a votar que sí? Primeiro, unha zona que a min gusta moitísimo, que paseo moi habitualmente,
os que temos familia no Camposanto de San Mauro imos habitualmente, a min gustame ir andando, e dame moita pena ver o cruceiro así. Pero vamos a votar a favor pese a esta moción, porque esta moción está chea de inexactitudes, de erros, de incoherencias. Eu diría que hai un certo halo de misterio na moción, falase de os anacos, do cruceiro. Dice que está dibuixado por Castelao, como se Castelao pasara por ali, fixeron un dibuixo non ao cuartillo. Non, a ver, vamos a... Vostedes que este ano falan tanto de Castelao, curiosamente, vamos a falar de que hai un libro que se chama As cruces de pedra na Galiza, na que está reflexado o cruceiro de San Amaro. Cruceiro importante, por tanto, de patrimonio artístico, como ben decía a señora Rei. Pero, máis alá de todo eso, cando fala dos anacos, a min, a verdade, leí a moción e quedei así un pouco preocupada, porque, ademais, debatímolo no Grupo Municipal. Quizás foi a moción de hoxe que máis debatimos no Grupo Municipal, porque tivemos un problema non de comprensión lectora, que estamos todos ben, creo que de comprensión lectora, pero había certos erros que non logramos entender. Entón, claro, foi unha hemeroteca. E aquí hai un artigo do Diario de Pontevedra, digo do Diario de Pontevedra, pero había de outros prensa local tamén, que dice: misterio resuelto, localizado los restos do cruceiro de San Amaro. Non é que os veciños collan os anacos e os metan na capela sin que... Non, aquí había unha operación que obviamente está dirixida, como ten que ser, polo párroco de Mourente, non? Os golpes, bueno, o cruceiro realmente, en novembro de 2024, non se caeu por un golpe dun accidente dun coche. Foi un golpe de vento por un temporal, non? Que eso non queda claro tampouco na moción, pero digo yo. En todo caso, sabendo a preocupación que hai dos veciños, que eu tamén comparto, evidentemente temos que votar a favor. Eu me imagino no bloque, no BNG, vai a contestar o señor Moreda, porque xa mo dixo, tamén falei con el antes, como falamos moito últimamente, PSDG e BNG. Sí, falamos, eu que sei, estamos con ganas de falar e falamos. Bueno, por lo visto vai contestar o señor Moreda. E como vai contestar o señor Moreda, el replicará mellor, pero, señora Rei, mire, unha cousa é conservación e outra restauración. No punto 1 da proposta de acordo di: chegaron a un acordo co titular do torneo para a humanización da praza de San Amaro. En esta, que eu sei, non? Nesta noticia, e o señor Mosquera en prensa xa di que o propietario é o arzobispado. E, como dicía antes, unha cousa é conservación e outra restauración. A restauración ten que facer o arzobispado. En todo caso, estou seguro que o goberno municipal non terá ningún problema en seguir a falar co arzobispado, como xa anunciou o señor Mosquera que se está a falar. E, por suposto, de instalar mobiliario urbano, insisto, virános moi ben a todos os que paseamos a zona moi habitualmente. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Moreda González. Ben, bo día, alcalde, concelleiros, concelleiras. Sí que é coñecido por todos a problemática que hai no adro da capela de San Mauro, non? Como os coches están ocupando este espazo, está funcionando como un aparcamento, e como hai veces que colisionan co cruceiro e o dan a súa estrutura. Nós estamos encantados de crear neste espazo unha zona de esparcimento e estancia, eliminando o estacionamento e dotando de calidade urbana como no resto da cidade de Pontevedra. Estamos estudando as opcións posíveis e agora mesmo non depende de nós, non é un terreo público, é un terreo do arzobispado e como vostedes saben, o Concello non pode intervir nun terreo que non é da súa propiedade. Porque, como vostedes tamén saberán, existe unha lei que proíbe iso. Entón, isto os veciños tamén o saben, xa tuvemos algún contacto con eles, e intentaremos buscar a mellor solución, que neste caso pasaría pola cesión do terreo, que é o dono é o arzobispado de Santiago, e que pase a mans do Concello para poder actuar. Na resolución da moción hai dous puntos, é un pouco liada, porque no primeiro pide chegar a un acordo co titular do terreo para a súa humanización. Eu entendo que chegar a un acordo será a cesión do terreo, porque senón non poderíamos facer nada do que están pedindo. E no segundo punto piden poñer unhos bancos
pero no primeiro piden facer unha humanización. Supoño que esta colocación de bancos estará incluída nesa humanización. E, bueno, se iso é así, nós imos votar a favor, porque, bueno, estamos xa facendo, bueno, é un asunto que temos en axenda e que seguiremos tratando. Moitas grazas. Algunha outra intervención, señora Rey? Non? Sí? Ten a palabra. Gracias, alcalde. O primeiro, agradecer aos dous grupos políticos o seu voto a favor da nosa moción para cumprir ca demanda dos veciños e veciñas da contorna da Capela. Dito isto, recalcar que merecen unha plaza en condicións de mobiliario público, mellora da iluminación e as alternativas de estacionamiento. Digo porque xa sabemos como actúan vostedes nesta contorna que tanto aparcamento necesita e que tantas posibilidades ten pero que se negan a facer. Hai unhas semanas o noso portavoz municipal reclamou a creación dun gran aparcamento nesta contorna, pero vostedes non están pola labor de ofrecer solucións ao caos circulatorio. Hai unha parcela na Rúa Abundancia de 2.500 metros que é da mesma titularidade que o terreno da Capela, na que ustedes sin negociaron poñer composteiros e non un aparcadero disuasorio. Simplemente porque non lles dá gana, porque teñen múltiples opcións para solucionar os problemas de aparcamento na contorna de San Mauro e neganse a todas. Unha zona que teñen totalmente abandonada e que usan cando fan campaña. Respecto ao PSOE, a deriva, sempre tendes o barrio abandonado. O centro de saúde era do bipartito, da Xunta e do BNG. Non ten aparcamiento. O parque interior de Pintor Laxeiro da zona de xogos prometida pola Concellería, creo que era un orzamento de 198.000 euros, aí quedou. A reforma de Maruxa Mallo de 70.000 euros tamén. O dos parques do juzgaos que se comprometeron tanto o señor Puentes como a señora Blanco como o señor Rei sigue sin facer. E, por suposto, a débeda eterna dos gobernos do BNG e do bipartito co pabellón da Parda. O único interese que tuvo o PSOE na zona foi o de facer un crematorio na antigua nave de Fenosa, en contra sempre da opinión veciñal. Moitas gracias. Non sei, podemos votar a moción, sí. No. Sí, pues señora Blanco, ten a palabra. Señora Blanco Rey. No, Blanco Rial. Perdón, Blanco Rial. Se non miña nai despois. Grazas, alcalde, xa está. A ver, interrumpille, perdón, porque non entendí o que dicía. Dixo que o PSOE estaba a deriva, iso que quiso dicir, non? Porque non entendí ben. Ben, o malo de traer as réplicas escritas é que non contesta a nada do que dixemos os concelleiros que aquí falamos, nin do señor Moreda, nin de min, e que acaba de facer in voce outra moción absolutamente diferente, porque está falando de todo o barrio da Parda, e que eu saiba, esta moción di proposición do Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Pontevedra para a humanización da Praza da Capela de San Mauro. Non di nada, ni de parques disuasorios, ni de centro de saúde da Parda, ni de sardíns, por certo, nunca le ven parques de sardíns, ni o señor Rei. Bueno, ainda non estaba vostede na corporación, pero bueno, é verdad que o levou o señor Puentes. Claro, ese é o malo de levar as réplicas escritas. En todo caso, recórdolle que tamén son vecina do barrio da Parda, impórtame moito. Insisto en que votamos sí, non polo gran traballo feito por vostede nesta moción, senón por a idea inicial que é revitalizar unha zona necesaria da contorna da Capilla de San Amaro. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Señor Moreda, ten a palabra. Sí. A ver, isto é mezclar o touciño coa velocidade. Se estamos falando do cruceiro e do adro de San Mauro, non estamos falando dos outros temas. Pero, bueno, xa que saca o tema dos aparcamentos do centro de saúde, teño que recordarlle que estamos iniciando un parque na Parda onde van 200 plazas de aparcamento. Non sei se vostede non se enterou polas noticias ou non veu o proxecto, pero, bueno, o proxecto é algo público que poden ver. Hai un cartel enorme ali na estación no vial do 12 de novembro onde ven o plano e veñen as plazas de aparcamento. Entón,
Nos votamos a favor da moción de restaurar o cruceiro e acondicionar o que é o adro de San Amaro, pero, bueno, o resto, a ver, nos cumplimos que vamos facer 200 plazas de aparcamento. Moitas grazas. Señor Moreda, señora Rei González, para cerrar o punto. Nada, simplemente decir que falei do tema do aparcamento, porque se houvese aparcamento non estaba pasando o que estaba pasando continuamente no cruceiro. Esas 200 plazas están situadas, non están cerca da plaza de San Amaro, non están cerca do cementerio, non están cerca dos centros de salud, que é onde realmente fan falta. Entonces, por eso lle digo que teñen ali múltiples opcións. Vale. Moitas gracias e bo día a todos. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta ningún, abstencións ninguna, votos a favor 24 ou 23, xa non sei. 24 apróbase por unanimidade da corporación. E pasamos ao punto número C, mocións urxentes que non hai. Bueno, xa había. Control e seguimento do goberno local. Coñecemento de resolucións e decretos. Alguna intervención? Non hai intervencións. Dación de conta do informe anual de queixas e suxestións do ano 2024. Alguna intervención? Punto 10. Dación de conta da liquidación do orzamento do Concello exercicio 2024. Alguna intervención? Non hai intervencións. Dación de conta da resolución de aprobación do expediente de modificación de créditos 1-2025 mediante xeración de crédito por importe de 53.868 euros. Non hai intervencións. Dación de conta da resolución de aprobación do expediente de modificación de crédito mediante incorporación de remanentes. Tampouco hai. 13. Dación de conta da resolución de aprobación do expediente de modificación de crédito 3 de 2025 mediante transferencia de crédito por importe de 32.000 euros. Tampouco hai intervencións. E, por último ou penúltimo, dación de conta do decreto do alcalde acordando o contrato de emerxencia por obras de emerxencia por caída de elementos do fachado do Pazo de Cultura. Non hai intervencións. Punto 15, preguntas. Non hai preguntas. Punto 16, rogos. Non hai rogos. Por lo tanto, levanta a sesión. Moi bo día a todos e a todas.